A todos e a todas, dá comezo o pleno ordinario. Agardo que con espírito navideño, como corresponde ao pleno de Nadal, e empezamos co punto número 1, que é a aprobación do borrador da acta de sesión ordinaria 16 de 11 de 2018. Algúnha intervención acerca desta acta? Se non hai ninguna intervención, apróbase por unanimidade e pasamos ao punto número 2 da parte resolutiva, Orzamentos Xerais do Concello 2019. O señor secretario ten a palabra para ler o ditamen da Comisión Informativa. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas, en sesión do 10 de decembro de 2018, acordou determinar favorablemente a totalidade das emendas do Grupo Municipal Mixto Cidadáns a despois de dúas votacións nas que produce o empate e de resolvendo o voto de calidade do presidente, votando en contra 4 do BNG, abstención do PSG-PSOE e a favor 4 do Partido Popular, Marea Pontevedra e Mixto Cidadáns. Asimismo, nesta sesión consta un voto particular formulado a dito ditamen no que propón que se someta agora nesa comisión a aprobación o proxecto de orzamentos sen as emendas do Grupo Mixto Cidadáns ao proxecto original de orzamentos. Moitas grazas, señor secretario. Señor González Carballo, ten a palabra. Buenos días. Vamos a tratar os orzamentos do Concello para o ano 2019. En todo caso, decir que se somete primeiro, ou se trata primeiro, este voto particular, que sería o texto orixinal do orzamento. Ben, para min, que estes orzamentos, ou defender estes orzamentos, é un orgullo, é unha satisfacción tremenda, dado que estamos, sin ánimo a equivocarme, ante uns orzamentos que son espectaculares. Nos 20 anos nos que estou a levar a xestión orzamentaria e económica deste Concello, son estes, con diferencia, os mellores orzamentos da historia de Pontevedra. Os orzamentos, como saben, constitúen unha peza, unha parte importante do que é a xestión económica do Concello. Non a única, pero sí a máis importante. Xa que tamén hai outra serie de decisións de índole económica que se realizan ao longo do exercicio económico ou en anteriores ou posteriores exercicios. Neste sentido, a materialización dos investimentos para o exercicio 2019 van ser 65.743.000 euros, que, tal como figuran na memoria da alcaldía, vai a permitir a creación de 1.093 postos de traballo directos. Estamos a falar dos investimentos que se derivan do contrato do ciclo da auga, das piscinas de Campolongo, das anualidades dos convenios impulsados polo Concello e tamén, como é obvio, os que figuran no capítulo 6 e 7 do orzamento de gastos. Así, neste orzamento, vanse abordar os seguintes investimentos: 15 millóns de euros en abastecimento nas parroquias de Lourizán, Bora, Marcón, Mourente e Salcedo. 21,5 millóns de euros en saneamento nas parroquias de Alba, Bora, Campañó, Cerponzóns, Lourizán, Santo André de Xeve, Santa María de Xeve e Verducido. Outros investimentos en materia de ciclo da auga, como pode ser a renovación dos servicios da Rúa Echegaray, a Rúa da Porta Grande ou o bombeo de Monteporreiro. Pero tamén habría que incluir aquí os investimentos que se van a facer na piscina de Campolongo, que superan os 5 millóns de euros. Tamén os convenios nos que
participa de maneira directa o Concello, como pode ser o acceso a Montecelo dende o Marco ou o novo acceso a Monteporreiro, o convenio coa Diputación para o barrio de Mollabao, o acceso á estación de autobuses ou o inicio da urbanización de Montecelo. Sin esquecer outros investimentos como pode ser a accesibilidade urbana como actuacións na Ponte do Burgo, na Rúa Loureiro Crespo ou a indicada a petición do Partido Socialista Rúa da Torre. Tamén investimentos en instalación deportivas como pode ser o Pabillón da Parda ou o campo de erva sintética de Salcedo. Tamén outro tipo de investimentos no rural, en equipamentos, casas de cultura e tamén en eficiencia enerxética, zonas verdes, parques infantís, etc. Pois ben, como dixen hai un momento, estes investimentos van xenerar 1.093 postos de traballo directos, sen contar indirectos e inducidos que tamén se incrementan. Por exemplo, os traballos de empresas auxiliares, os suministros en comercio, en servicios, en transporte, en industria, etc. E sen ter tampouco en conta o efecto multiplicador keynesiano deses investimentos no que significa o incremento da demanda agregada e o conseguinte incremento da renta. Ben, para, digamos, matizar esta cuestión, decir que estes cálculos están máis que suficientemente contrastados e se basan no volumen de ingresos na facturación das empresas do sector. E sale unha ratio entre ingresos totales partido por traballadores de 60.150 euros. Eu xa sei que probablemente non lle convenzan estas cifras, pero hoxe mesmo temos un dato no periódico que contrasta con este e incluso son moito máis optimistas que os meus, que é o dato de a contratación de 5 fragatas 110 nos asteleiros de Ferrol. Pois ben, se está a falar de un investimento de 4.325.000 euros que vai dar emprego a 7.000 traballadores hasta o ano 2032 e se botan as contas, a ratio facturación por posto de traballo sale 44.133 euros, co cual nós estamos estimando, ou aquí as empresas do sector están estimando do orden de 60.000 euros, co cual é unha cifra máis que a caída para ver ese volumen de creación de postos de traballo. Bien, en todo caso, decir que este é o máis fundamental, e así o ben recollido na memoria da alcaldía, dos apartados deste orzamento para o ano 2019. Tamén é certo que se recollen, como é obligatorio legalmente, outro tipo de cuestións, como poden ser os gastos en bens correntes e servicios, que ascende a 33.872.000 euros, os gastos en materia de personal, que ascenden a 23.329.000 euros, ou tamén o que son os gastos financeiros e de amortización, que baixan de maneira sustancial. En concreto, tanto os intereses como amortizacións de préstamos baixan con relación ao ano pasado un 28%. E, en todo caso, tamén decir que as transferencias correntes, tal como vostedes coñecen que teñen acceso a todo o expediente, pois tamén suben lixeiramente como consecuencia do futuro Campeonato do Mundo de Triatlón Multideporte. Estes orzamentos son posibles tendo conxeladas, como vostedes saben,
todas as tasas e impostos por quinto ano consecutivo. Todas, absolutamente todas, por quinto ano consecutivo e aplicando estrictamente o principio de equidade fiscal, mediante inspección, actualización e control dos padróns municipais e a persecución do fraude. Así, seguimos a ser unha das capitais de provincia con menos presión fiscal. E eu sempre saco aquí a colación as publicacións que hai sobre a materia, tanto do ranking tributario dos municipios españois que publica o Concello de Madrid como os do Ministerio de Facenda. Pero, inda así, como esos vexo que moitas veces caen en saco roto, vou a variar de técnica a ver se, polo menos desta vez, pois os asumen de outra maneira. Por exemplo, Faro de Vigo do 4 do 10 do 18, o outro día. Pontevedra cobra o imposto de rodaxe máis baixo das capitais de provincia galegas. E fala desta cuestión e dice: a taxa que cada municipio regula aplicando un coeficiente sobre as cotas mínimas deixa marxen tan amplios que dá lugar á creación dos chamados paraísos fiscais. Ben, e dice, a Coruña presenta o imposto de rodaxe máis alto e un 3% por riba da media autonómica e un 16% máis que Pontevedra. A ciudad con tarifa máis baixa en Galicia e que está entre as 10 consideradas paraíso fiscal do automóbil en España. Non o di o BNG, ven aquí, tal. Bien. Tamén, outro medio local, o Diario de Pontevedra, tamén dice que Ourense e Vigo son as cidades con máis carga, Ourense e Santiago son as cidades con máis carga de impostos por residentes según o Observatorio Municipal de Galicia. E dice, en canto ao recibo por habitante do IBI, Ourense 310, Santiago 289, Lugo 211, Vigo 209 e Pontevedra 200 euros. Ben, por tanto, pero eu xa sei que estes medios locais ao mellor non nos convencen. E tamén trae os do ABC, non vai a ser o demo. Entonces, nos do ABC tamén son moi ilustrativos, porque dice recaudación tributaria por habitante. Evidentemente, se é o ABC, a máis cara é Madrid. Eso é impepinable. Pero, bueno, que recauda por habitante 744 euros. Empezamos a baixar, veñen, Barcelona, Toledo, Castellón, Sevilla, Murcia, no posto 29 Ourense, no 30 a Coruña, no 42 Lugo e no 46 Pontevedra, que a recaudación por habitante 323 euros. O sea, moito menos que as outras capitais galegas. Pero, tendo en conta que despois as últimas son as dependencias españolas no norte de África ou as que teñen réximen foral, pois resulta que estamos empatados con Palencia no último lugar. Bueno, é descendendo, vamos. Bueno, este ano vamos mellor que vamos aí casi a la promoción. Ben, pero se isto non lles valera, porque é o ABC, tamén teño unha información de Libertad Digital. Entonces creo que tamén, eu creo que aí nos podemos xa aclarar un pouco máis. Bueno, ahora, con perdón. Entonces, en Libertad Digital dice que, aquí claro, varía de Madrid, e dice que o peor do peor son as cidades catalanas, non? E despois dice que as mellores son as que están en el norte de África. Ben, e dice, tamén están entre as capitales que menos recaudan Palencia, Lugo e Pontevedra. Por tanto, tamén estamos na parte baixa destos tal. Bueno, esta é a situación real, non? É a situación real destes orzamentos que, ademais, para dar outros datos, temos unha débeda que é de 12 millóns de euros máis ou menos igual a do ano 91. É dicir, en términos monetarios, co cual, pois xa me dirán vostedes
si a deuda é excesiva ou non. En todo caso, estamos falando aproximadamente de un 17% dos recursos liquidados en términos consolidados. Tamén, por outro lado, este Concello ten aforro bruto positivo, ten aforro neto positivo de 14 millóns e medio de euros e, por tanto, é un Concello que ten suficiente músculo financiero. Ben, só co aforro neto poderíamos amortizar a débeda en un ano sin maior problema. Ben, por tanto, estamos nun Concello saneado, un Concello cunha débeda prácticamente residual e con recursos propios para poder destinar a investimentos. Estamos tamén diante dun orzamento ampliamente participado co movimento veciñal, coa Federación das Asociacións de Veciños, douse conta ao CES, se recolleron demanda de algúns formacións políticas e, en todo caso, é de ben nacidos ser agradecidos e, neste punto, quixera facer unha referencia concreta á plasmación nos orzamentos das diferentes demandas plantexadas polo Partido Socialista que, na súa maior medida, están recollidas. Ben, é, pois, un orzamento expansivo, investidor, e no que nunca, mellor dito, vai haber inversións por un tubo. É dicir que nunca, mellor dito, dado que falamos do ciclo da auga, pois, evidentemente, vai haber investimentos por un tubo. Son, pois, uns magníficos orzamentos, uns excelentes orzamentos, e, sin ánimo de ser zafio, de o lo que eira mellor, decir que son como os espárragos, uns orzamentos cojonudos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González Carballo. Ten a palabra, en primeiro lugar, pola oposición. Non me puxo aquí. Non sale, non sei. Non sale, pero aí. Aí está. Gracias y buenos días. En la aprobación de los presupuestos del año 2016 nos contaban son uns orzamentos expansivos, inversionistas e cun forte contido social, auténticos xeradores de emprego. El resultado fue premio Corazón de Piedra por ser un concello pobre en inversión social y una tasa del paro del 17,6. En los del 2017 nos decían son uns orzamentos excepcionais e un orzamento expansivo, amplamente inversor e recolle as demandas sociais. Finalmente, porcentaje de ejecución de un 40%, actuaciones de carácter económico un 2,11% y seguimos en el ranking de los ayuntamientos oficialmente pobres en servicios sociales. En los del 2018 nos decían é un orzamento cuns obxectivos claros e contundentes para a adaptación ao cambio climático e ao equilibrio. É un orzamento de reequilibrio, solidario cos veciños do rural, cos vecinos dos barrios, solidario cos menos favorecidos. Investimentos no Burgo, no Castañal, en Monteporreiro, en Mollabao, especificamente unha factura de 100.000 euros, un presupuesto de 100.000 euros, unha partida, un orzamento dinamizador da economía e expansionista. Por cierto, expansionista es una palabra que se repite siempre en cada uno de los presupuestos. La política presupuestaria expansionista consiste en la adopción de medidas en vista a la expansión económica, las cuales llevan por norma el aumento de los gastos del Gobierno o la reducción de los impuestos o bien una combinación de ambas. Tales medidas permiten la liberación de recursos para la economía, estimulándola y reponiendo el ciclo de crecimiento. Pues yo no creo que hayamos conseguido ese resultado, ni mucho menos. La onda expansiva de estas cuentas tiene muy poca mecha. Y si nos vamos a los presupuestos del 2019, pues son más de lo mismo. Nada nuevo en el horizonte, salvo la palabra espectacular. Las mismas palabras, los mismos números, las mismas declaraciones de intenciones, más de lo mismo. Y eso hace imposible mi voto a favor. Pontevedra necesita luz, limpieza, seguridad en las calles, atención a los que menos tienen, cuidar de sus barrios,
impedir que las personas mayores se caigan en la calle cada 2 por 3 por culpa de un mantenimiento inadecuado, empresas que puedan crecer y expandirse, transporte, diálogo permanente con los vecinos y las vecinas, unos funcionarios con una RPT de este siglo. Un plan general adaptado al tiempo en el que vivimos. Una política de promoción económica que piense a lo grande y no en pequeño, y no titulares que repiten lo mismo año tras año, las mismas cuentas año tras año, las mismas promesas año tras año. Pontevedra necesita un cambio en sus presupuestos que permita que la ciudad crezca y se modernice, y todo eso no está incluido en los presupuestos que ustedes, por desgracia, van a aprobar. Moitas grazas, señora Rei. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Moitas gracias, bo día. Bueno, eu pensei que viñamos aquí a falar dos orzamentos xerais do Concello de Pontevedra para 2018. O señor González Carballo esqueceu sumar a esas cifras que deu aquí as cantidades en fichaxes do Pontevedra e do Teucro. É unha pena que o Pontevedra non xogue a Liga de Campións porque podería engadir fichaxes de xogadores que triplican o orzamento do Concello. En todo caso, o documento que se somete á votación hoxe aquí contempla 76 millóns de euros en total e dos que unha dúcia deles van ao capítulo 6, que é o capítulo de investimentos. Nos vemos estes orzamentos para 2019 como un marco e vemos tamén que a ese marco vai haber que pintarlle o cadro a partir de maio coa nova corporación que saia das eleccións municipais do ano que ven. A esta altura, 5 meses e un pouco antes desa cita, vemos un documento de orzamentos xerais do Concello que case é un clon dos anos anteriores. Se estivésemos antes da era da informática, poderían presentalos en copias de papel de calco. Marea Pontevedra facilitou nos 2 exercicios anteriores a súa aprobación a través dunha abstención. Era unha abstención porque, evidentemente, non se trataba dos orzamentos que presentaría o noso grupo para darlle un sí convencido, e seguiu 2 vías distintas. Para os de 2017 aceptáronsenos 6 enmendas, das que a día de hoxe só unha está en camiño de ser cumprida, que é a das obras da Rúa Cruz Vermella, que levan, por tanto, a nosa sinatura, e velaremos porque inclúan, como demandan os veciños, a imprescindible reforma da Praza da Castaña. Para as de 2018 a negociación foi previa e permitiu revalidar no documento, é dicir, no papel, a clave de xustiza social pola que sempre loitou o noso grupo. De maneira que volvía a ir a renda social municipal e a iso sumouselle, por exemplo, un plan de emprego juvenil. Lamentablemente, hai que dicir que a esta altura do ano ningún só deses ou do resto dos compromisos está cumprido, o cal revela a clara incapacidade dos concelleiros do grupo de goberno, ou dicindo máis eufemísticamente, revela que o goberno do señor Lórez é un chisco demasiado incompetente. Tamén podería ser que sexa xente a de Lores a que non lle pon gran cousa seren dilixentes e escoitar e darlles respostas aos da casiña. Xa o dixo o señor González Carballo hai un ano na defensa do orzamento para 2018, dixo que era un orzamento disque para loitar contra o cambio climático e os incendios. O cambio climático, coñécese que o traballo en favor dos pontevedreses non é de tanto relevo para vostedes como traballo en favor da humanidade. Iso honraos e probablemente veremos algún día aparecer pola porta de Michelena o señor Algore para recoñecerlles a grande axuda prestada nese labor titánico. E tamén deberían recoñecerlles o traballo de prevención de incendios, co pequeno hándicap de que dos 140.000 euros consignados non se sabe dun só euro investido en cortar un só eucalipto en calquera dos 160 núcleos rurais do noso concello. En todo caso, a diferencia das contas anteriores,
Estas, para 2019, non sei se en defensa dos pontevedreses ou os da humanidade, son as últimas que lles corresponde presentar aquí. Calcan en líneas xerais as anteriores e se a esas dúas veces nos abstivemos agora parece lóxico volver a facer o mesmo. Xa o dixemos o 12 de novembro, abstémonos, mas esta vez sen negociar nada, non ten sentido con quen non cumpre. E non ten sentido para que perder o tempo cando sabemos que dentro de 6 meses haberá, esa vez sí, a oportunidade de renegocialo todo en condicións. O mecanismo ao que acudiremos para trasladar o despois a cifras está aí e ben se deita del neste Concello que vai xa por 19 modificacións de crédito este ano. En fin, a algúns parece que lles extraña que anunciemos a nosa abstención e que presentásemos enmendas ao mesmo tempo. É unha maneira de pensar un chisco bastante antidemocrática. Presentamos 28 enmendas recollendo demandas de diferentes colectivos, moi mesuradas e co convencemento de que ningún argumento sólido tería que impedir a súa aprobación. Son melloras para barrios, como Monteporreiro ou San Roque, ou para parroquias, como Lourizán ou Lérez, e non se pode dicir que non haxa cartos no Concello para facerlles fronte. Concretamente, no capítulo 6, hai dúas partidas para melloras de accesibilidade urbana e melloras de accesibilidade rural que van un chisco demasiado a granel, do que, por certo, advertiu intervención, que di o anexo de investimentos debe recoller a totalidade dos proxectos de investimento. Nós o que intentamos facer é poñerlle algún nome e algún apelido a esas partidas. Lamentablemente, o voto coordinado do Bloque e o PSOE contra absolutamente todas as enmendas impediu que se aprobase ningunha soa delas. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós anunciamos hai tempo que nos íamos a abster nestes orzamentos despois de negociar algunhas cousas co Goberno e vamos a tratar de explicar con brevidade a razón desta abstención, que non está exenta de crítica ao traballo do Goberno. E nos abstemos en primeiro lugar porque estes orzamentos non son os nosos orzamentos, son os orzamentos dun Goberno monocolor, uns orzamentos nos que na elaboración das liñas mestras nós non participamos, por lo tanto non ten sentido e é comprensible que o noso voto non sexa afirmativo porque non son os nosos orzamentos. Pero hai outras razóns para a abstención, algunhas de carácter negativo e outras de carácter positivo. Entre as de carácter negativo, bueno, aínda que o señor González Carballo está orgulloso da política fiscal, nós creemos que a planificación fiscal do Concello de Pontevedra sigue sendo unha planificación fiscal do século XX, pero xa vamos na segunda década do século XXI e merecemos reordenar os nosos impostos e as nosas tasas, o cual non quere decir que teña que incrementarse, pero sí adaptalas aos novos tempos, como, por exemplo, a esa protección do medio ambiente do que en algúns momentos se ten falado aquí. Non parece lóxico que non haxa bonificacións para aquelas persoas que utilicen vehículos híbridos ou eléctricos na viñeta, cando eso xa existe na maioría dos concellos máis progresistas deste país. Tampouco se ve que se utilice a política fiscal como un medio de incentivación económica para a actividade comercial e se pode actuar sobre esas cuestións. Son exemplos de carencias dun orzamento que non é capaz de adaptarse aos tempos en materia de política fiscal. A nós, evidentemente, non nos sona tan ben eso de ser a última capital de provincia no ranking de esforzo fiscal, basicamente porque o esforzo fiscal tamén é un dos parámetros por os cuales se mide as transferencias do Estado. A menos esforzo fiscal, menos transferencias do Estado. Por lo tanto, convería ser capaz de equilibrar esa política fiscal que ahora non está equilibrada. E no apartado de gastos e investimentos, pois, bueno, o orzamento quedase na superficie, non profundiza. Hai un importante e bo, hai que dicilo, traballo de maquillaxe, eso fano moi ben, o apartado cosmético está moi ben traballado, pero non se aprecia unha liña de actuación sólida que profundice no reequilibrio dos desequilibrios territoriais existentes en Pontevedra. Hai unha Pontevedra
que sale nas fotos e que viaxa por París, México ou Hong Kong, que é a Pontevedra do centro, pero hai outra Pontevedra que non viaxa a París, México ou Hong Kong, que é a Pontevedra dos barrios e das parroquias. Por tanto, creo que aí hai que facer moito máis esforzo do que se está facendo, porque non se está actuando sobre as previsións, as necesidades que os barrios e as parroquias teñen en Pontevedra. Falar agora das inversións que se van a facer co gallo da privatización do ciclo da agua e falar de millóns de inversións, bueno, suena un pouco excesivo, basicamente porque esas inversións son un préstamo. Son un préstamo que vamos a ter que pagar. A empresa non regala os cartos. A empresa vai a facer unhas obras e nós vamos a ter que pagar esas obras con uns intereses probablemente máis altos que si pediremos un préstamo a un banco. Probablemente máis altos. Estamos favorecendo claramente os intereses dunha empresa privada, pero disso xa falamos en moitas ocasións e non creo que valga a pena repetirse. En materia de política social, a verdade é que as políticas sociales do Concello son francamente mellorables, a pesares de que a aceptación dunha das propostas presentadas polo Partido Socialista vai a permitir ou vai a supoñer o incremento da plantilla de traballadoras sociais, un incremento escaso e insuficiente, pero bueno, algo é algo. Pero o problema non parte solo de unha escaseza de plantilla, sino dunha mala dirección política. Unha mala dirección política que xa ocasionou un cambio de responsable político precisamente porque as políticas sociais están, digamos, bastante á deriva. Eu, por pudor político, non vou a falar do deporte. Non vou a falar do deporte, pero xa co que digo, dá para entender que a cousa non vai ben e que houbo tempos mellores para os clubes desta cidade. Pero sí tamén hai que falar da incapacidade para chegar a acordos, non? Sona bastante chamativo que un concello e un concelleiro que agora aquí nos di que estamos magníficos en materia de débeda, que é certo, que temos unha capacidade de inversión importante, que poderíamos amortizar toda a débeda se quixéramos, non sei se é capaz de chegar a un acordo co representante dos traballadores e traballadoras do Concello para solucionar un problema de tensión evidente. Esperemos que a emenda incluída polos socialistas e que supón unha aportación de 100.000 euros máis para chegar a un acordo facilite o desbloqueo e sirva tamén para que o Concello se dé conta de que é necesario reordenar esa situación de tensión que non favorece a ninguén e moito menos ao Goberno de Pontevedra. Por tanto, hai elementos suficientes que nos impiden votar a favor deste orzamento. Pero tamén hai cousas positivas, non? Hai cousas que a nos parecen positivas. E unha delas é recoñecer a vontade de diálogo que con nós mostrou o Goberno municipal e que permitiu falar e chegar a acordos dende as diferencias evidentes de plantexamento entre o Partido Socialista e o BNG, pero temos que admitir que tivemos oportunidade de falar, de discrepar e de acordar. E iso nos o valoramos moi positivamente, porque a forma de mellorar os orzamentos é incluindo propostas dentro deles, propostas que se poidan executar. Si se plantexan propostas que non se poden executar, pois entonces non avanzamos nada, non? E neste camiño de diálogo, o Goberno e o Partido Socialista chegamos a 10 acordos, non todos de carácter orzamentario, hai que decilo, pero que non vou a relatar aquí porque se son de sobra coñecidos e non é cuestión de alargar isto innecesariamente, e acordos que hoxe a nós nos permiten optar pola abstención e non entorpecer os últimos 6 meses de mandato de un goberno que ten un respaldo importante dos ciudadanos de Pontevedra. Confiemos en que espabilen, que estou seguro que van a espabilar porque estamos en ano preelectoral, que mostren a diligencia suficiente para executar as contas, máis alá da cor política, e que Pontevedra avance nese sentido no ritmo e no xeito que todos queremos. Moitas gracias. Moitas grazas, señor González. Señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Buenos días, muchas gracias, señor alcalde. Señor concejal, lo veo bastante perdido.
Si no he escuchado mal, usted aquí, para hablar de los presupuestos, ha hablado de las fragatas de Ferrol, de Melilla, de Libertad Digital, de las ciudades catalanas y del norte de África. Entiendo ahora que cuando habla del documento de los presupuestos mezcle el capítulo 6 con inversión de empresas privadas, con inversiones de la Xunta de Galicia o inversiones de la Diputación. Bueno, yo creo que está usted un poco perdido hoy. Bueno, venimos a hablar aquí de los presupuestos y, como ha dicho el alcalde y como ha dicho el concejal, estamos ante los mejores presupuestos de la historia. El Partido Popular discrepa profundamente y vamos a intentar analizar el documento. Para empezar, vamos a hablar de los que trabajan con usted, de los funcionarios del Concello de Pontevedra. Ustedes siempre dicen que hay que respetar a los funcionarios. Aquí se nos dijo que el Partido Popular éramos malísimos porque no llegábamos a un acuerdo con los funcionarios de Xustiza en una huelga que se arregló en pocos meses. Tenemos aquí un conflicto enquistado. Vamos a preguntarles a ellos si ustedes creen que están siendo unos presupuestos buenos para los trabajadores del Concello de Pontevedra. Podemos preguntarles, señor Lores, aplíquese el cuento. Cuando usted exige voluntad para negociar, aplíquese el cuento con sus propios trabajadores, los que trabajan con usted todo el día. Por lo tanto, para mí me parece que, en primer lugar, para los trabajadores del Concello no son unos buenos presupuestos. Pero vamos a seguir, hay más. Vamos a preguntar, ¿para el empleo? ¿Son unos buenos presupuestos para el empleo? No se habla de empleo, no se habla de actividad económica, no hacen ninguna referencia a uno de los mayores problemas que tiene la ciudad de Pontevedra. Tenemos una tasa de desempleo, empezamos el año con la tasa de desempleo más alta de las 7 ciudades gallegas. Tenemos somos la segunda peor ciudad en creación de empresas. Tenemos un problema gravísimo. Y estos presupuestos, hablo de los presupuestos, no van a paliar una situación absolutamente nefasta a nivel económico en la ciudad de Pontevedra. Por lo tanto, ya tenemos unos impuestos malos para los trabajadores del Concello, ya tenemos unos impuestos malos para el empleo o para la atracción y creación de empresas, que es lo que genera riqueza. Pero podemos seguir. Vamos a ver. ¿Son unos buenos impuestos para el rural? ¿Son unos buenos impuestos para las parroquias? Ya le digo, presupuestos. Para el rural, ¿son unos buenos presupuestos para las parroquias? Ya le digo a usted que no. ¿Ustedes se acuerdan su eslogan para este mandato? ¿Cómo era? O mandato do rural. Eran ustedes los que decían, o mandato do rural. Y vemos que todas las inversiones van al centro. Todas las inversiones del capítulo 6 van al centro. ¿Cómo tenemos el rural? Abandonado, sin desbrozar, lo tenemos sin luz, lo tenemos con graves problemas e incipientes problemas de seguridad en estos momentos. Este Concello y este presupuesto no se preocupa del rural. Por lo tanto, lo que estamos viendo es que mientras se acometan obras y una y otra vez en el centro de la ciudad, las parroquias continúan abandonadas como hace 20 años. Vamos a recapitular entonces: malos presupuestos para los funcionarios públicos del Concello, malos presupuestos para el empleo y para la economía, malos presupuestos para el rural y las parroquias. Hablemos ahora de los barrios. ¿Son unos buenos presupuestos para los barrios? ¿Están ustedes orgullosos de los presupuestos que traen aquí para los barrios de Pontevedra? Ya les digo yo que no. Aquí tenemos un barrio, en este momento, en el que está protestando porque los presupuestos son malos. ¿Y usted presume de tener los mejores presupuestos? Pues no. Yo creo, desde el Partido Popular, que ha llegado el momento que ese modelo urbano del que ustedes presumen que está en el centro se propague a los barrios de la periferia. No podemos tener pontevedreses de primera y pontevedreses de segunda. Debemos aplicar los impuestos de forma coherente para todos. Y como Moyabao, que está aquí presente, sucede lo mismo con Monteporreiro, sucede lo mismo con Aseca, con A Parda, que verán que este año no les ha tocado el gordo de las obras en su barrio y con estos presupuestos no les va a tocar. Bueno, hemos visto ya, voy a volver a repasar para que les quede claro, malo para los trabajadores del municipio con los que ustedes trabajan todos los días, malo para el rural, malo para la creación de empleo y para las empresas, malo para los barrios. Vamos a ver, ¿será este por fin el presupuesto que sea bueno para el transporte público en la ciudad de Pontevedra?
Pues ya les digo yo que no. Una vez más, Pontevedra se queda sin transporte público. Ustedes presumen de que hay que adaptar la ciudad a una normativa europea para el año 2022. Me parece bien el compost 2022. Hay que prepararse. Hay una normativa europea que les obliga a tener transporte público en Pontevedra, las ciudades de más de 50.000 habitantes, y ustedes la incumplen reiteradamente. El transporte público en Pontevedra es una vergüenza. Hay una línea, Pontevedra-Monteporreiro. Señor alcalde, ¿sabe cuánto cuesta? 1,45. Señor alcalde, ¿sabe cuánto cuesta ir de Pontevedra a Porriño? 1,45, lo mismo. Eso no es transporte público, eso es un atraco a los ciudadanos de Pontevedra que viven en Monteporreiro, a los cuales ustedes tienen olvidados. Por lo tanto, son unos presupuestos malísimos para los barrios. Entonces, vamos a seguir analizando. Servicios sociales. ¿Son unos presupuestos buenos para los servicios sociales de Pontevedra? Les digo yo que pésimos, a pesar de que el Grupo Marea, con el apoyo del resto de los grupos, los ha intentado enmendar un poquito, no por el BNG. Ya les digo que este año están ustedes otra vez nominados al Premio Corazón de Piedra y son los máximos favoritos a llevarse el galardón. Y repiten, por lo tanto, son unos impuestos injustos con los que más lo necesitan. Yo les digo que los impuestos son malos, pero vamos a seguir hablando. Los presupuestos, joder, los presupuestos. Son unos presupuestos malos, pero vamos a seguir hablando de los presupuestos. Para el bolsillo de los pontevedreses, ¿son buenos presupuestos para el bolsillo de los pontevedreses? Ya les digo yo que no. Usted dice siempre que mantiene las tasas congeladas. Se olvida de decir que cuando usted tuvo que bajar el IBI un 10%, se negó a hacerlo mandando una carta a Hacienda. Por lo tanto, el IBI es desfasado. Pagamos unos impuestos elevadísimos. Y es más, son más elevados teniendo en cuenta los servicios que tenemos de los cuales carecemos. Por ejemplo, transporte urbano. Por ejemplo, recogida de basura en el rural más de 2 días a la semana. Por ejemplo, tener los caminos en condiciones. Por lo tanto, tenemos unos impuestos excesivos y unos servicios absolutamente nefastos. Por lo tanto, estos impuestos son muy malos. Y ahora le voy a leer una cosa que pone en los presupuestos que usted dice, que no habla ni de las fragatas del Ferrol ni de otras cosas. Estos presupuestos que trae usted aquí traen la inversión más baja de la historia de la ciudad de Pontevedra en los últimos años. Le voy a leer la cifra de inversión. 5.441.309,18 euros. Se lo repito, porque usted habló de 15 millones, de 30 millones, yo he leído en prensa hasta 65 millones. Lo dice sus presupuestos, los que trae aquí. Inversión. 5.441.309,18 euros. ¿Y quién dice esto? ¿Lo dice el señor Domínguez? No. Esto lo dice Intervención en la página 24. Por lo tanto, usted viene aquí a presumir de inversiones que hacen empresas privadas, a presumir de inversiones de la Diputación, a presumir de inversiones de la Xunta de Galicia, cuando el documento que usted trae y que firma Intervención en su página 24 dice que la inversión va a ser de 5.441.309,18 euros. Señor concejal, 5.400.000 de inversión en la ciudad de Pontevedra no es una inversión cojonuda. Permítame que le diga que no es así. Por lo tanto, a mí me gustaría decirle a usted, presupuestos malos para los trabajadores, presupuestos malos para la creación de empleo, presupuestos malos para la atracción de empresas, presupuestos malos para las parroquias, presupuestos malos para los barrios de la periferia de Pontevedra, presupuestos malos para el transporte público, malos presupuestos para los servicios sociales y malos presupuestos para el bolsillo de Pontevedra. Presupuestos pírricos en inversión. Por lo tanto, el Partido Popular, que nos entendemos como un partido responsable, no podemos votar a favor de estos presupuestos. Unos presupuestos en el que el alcalde Lores simplemente hace obras en la zona de los ricos y abandona a la zona de los pobres. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Artime, señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. En todo caso, creo que a defensa dos sectores máis desfavorecidos neste pleno a está facendo o Partido Popular e Ciudadanos, o cual é loable, non? É dicir, que é impresionante tal, non? É dicir, como poden ter tanta cara, non? En todo caso, mire, viñan cun carrete preparado. Viñan cun carrete preparado e entonces
intentan meter datos así que, no, 5 millóns, 4 millóns, 27 millóns. Mire, unha cousa, os datos son os que hai. A xestión económica é a que é. O contrato do ciclo da auga está aí e os investimentos, pese aos paus na roda que nos quixo poñer o Partido Popular 1001 vez, amenazando incluso con xudicializar, despois vai haber ducido a intentar ter unha reunión do Partido Popular para falar do saneamento e casi les corren a gorrazos. Pero bueno, entonces, sí, porque creo que de momento, sí, bien. Entonces, quer decir que van ali a vender a valorios e casi los corren. Pero bueno, está ben. En todo caso, quen xestiona eso é o Concello. Quen xestiona o convenio ca Diputación para o acceso a Monteporreiro é o Concello. Quen xestiona o convenio para o acceso desde o Marco é o Concello. Por tanto, son investimentos debidos á actuación do Concello. E poñolle un exemplo. O outro día recibimos unha carta da Xunta de Galicia onde quere disminuir a aportación da Xunta para o ano que ven para a estación de autobuses. Fíxese usted, é dicir, precisamente os que queren baixar son onde gobernan vostedes. E acabome de dar conta que Loureiro Crespo non é un barrio, non está nun barrio, o Castañal non está nun barrio, o Marco non está nun barrio, Mollabao non está nun barrio, o Centro Sur non está nun barrio. Pois mira, se todo ese centro ben medido sea, pero resulta que a maioría dos investimentos van nos barrios e os teñen aí, lean, solo lean, miren a sucesión de letras e ven que é así, non? Entón, por outro lado, pois ningún de vostedes, agás o Partido Socialista, falou do acceso a Mollabao e do convenio ca Diputación polo tema de Mollabao. Ningún de vos, É dicir, ni Ciudadanos, ni Marea, nin na reunión que tuvemos con vostedes. Non falaron do tema, caramba. Non son dado a falar do... É dicir, o que se fala nas reunións queda nas reunións, pero non mencionaron o tema. Vale? Entón, agora se lles enche a boca dicindo, no, Mollabao, mire, Mollabao viña no borrador e despois o Partido Socialista, nas súas 10 asuntos que teñen os medios de comunicación, digamos, os datos, pois puña convenio con a Diputación de Rosalía de Castro a apertura de novo vial. Cousa que os demais se esqueceron. Ahora sí que critican, non? Ben, entonces, mire, eu xa sei que lles molesta, eu xa sei que, claro, é duro, é dicir, non, é que se van a crear máis de 1000 postos de traballo. Nunca sucedeu aquí, as cousas como son. Entón, claro, eso lles molesta profundamente, non? E, xa digo, os investimentos van fundamentalmente aos barrios e ás parroquias. Precisamente para o que é o centro urbano, pois poucos investimentos van, non? E tamén non quixera deixar pasar a ocasión para dicir que o Partido Popular nos brindou unha emenda cunhas generalidades e a verdad, non tiveron moita ganas de traballar, É dicir, a verdade é esa. É dicir, despacharon con 4 generalidades uns xuicios de valor e, como dirían en términos eclesiásticos, aparten de mí este cáliz. É dicir, é así, non? Entón, claro, mire, e despois non len as cousas, caramba. Polo menos a compañera de Ciudadanos foi aos orzamentos anteriores. Vostedes non, caramba. E entón, mire, incremento en promoción económica, 325.167,72 euros, o 18,59%. O que incrementa ese órgano orzamentario, o que incrementa a respeito do vixente orzamento 2018. E en benestar social, non? En benestar social, es lo mismo, es peor, está el corazón de piedra, etcétera, etcétera. Bueno, mire, sen entrar en lo que é corazón de piedra ou non, mire, o ano pasado, para benestar social, había 4.280.505,69 euros. Neste orzamento vai haber 4.939.176,26, ou sea, 658.670 euros máis.
O sea, un 15,39% máis. Ben, e así, e lo dicen los números, todo está en los libros, que decía aquel programa de televisión, todo está en los libros. Bueno, entonces, ¿por qué? Pois porque se incrementa en casi 300.000 euros o programa de axuda no fogar, porque se incrementan 4 traballadores neste área, aos que en parte fixo referencia ao Partido Socialista, asistentes sociais e tamén un administrativo para a igualdade. E plan de igualdade, etc., etc. Por tanto, mire, hai un incremento máis que significativo, a ver se vostedes en Ourense ou noutros sitios que gobernan o fan, non? Claro, é dicir que aquí, bueno, en definitiva, son uns orzamentos impresionantes. Exactamente. E que recollen as demandas ciudadanos, que implica o, digamos, continuar co desenvolvemento do modelo aos barrios e parroquias, e que vai a significar, pois eso, un antes e un despois. E eu xa sei que non lles gusta, pero, bueno, atéñanse as consecuencias e votemos canto antes, porque así xa falamos de outra cousa e non falamos do tema porque a vostedes non lles interesa. Pero, bueno, eu, mira, non sei se queda un pouco brutiño, pero, bueno, había aquí en Santa María, os que somos xa entraditos en años, un crego que era o señor Reboiras, e don Peregrino, pero o señor Reboiras vai por outro lado. Don Peregrino Reboiras, que dice que ahora que estamos en el mes de María, pues María es como el cerdo, se aprovecha todo. Pues de estos orzamentos exactamente igual, de estos orzamentos se aproveita absolutamente todo. No, pero dixo el, e está recollido na Astal, eu por iso dixen que non era moi afortunado, pero ven aí, e en cualquier blogpost podedelo ver que ven aí, non? Pero, bueno, quer dicir que son uns excelentes orzamentos e, por tanto, creo que lles molesta por eso. E, por último, en todo, agradecer o voto tanto do Partido Socialista como da Marea. Eu, en todo caso, permítame un apunte sin ánimo de polemizar, que nós tiñamos, ou sempre manifestamos a nosa intención de chegar a un acordo con vostedes, non foi posible ao final, por esas enmendas o intentamos, e vostede o sabe, por activa e por pasiva, pero, bueno, non foi posible e lamentar o non ter chegado a un acordo porque probablemente hubiera mellorado tamén o orzamento. Sin embargo, eso, agradecer a súa abstención ao igual que a do Partido Socialista. Moitas gracias. Muchas gracias, señor González Carballo. Señora Rey Martínez, tiene la palabra. El señor González acaba de decir que la defensa de los servicios sociales en el Concello de Pontevedra la hacen el Partido Popular y Ciudadanos y que cómo podemos tener tanta cara. El señor González sabe que hay niños en exclusión social que a fecha de hoy todavía no pueden ir al comedor escolar porque desde el mes de septiembre hasta el día de ayer no habían decidido de qué manera van a hacer el contrato para que esos niños puedan ir al comedor y sabe que hay mujeres que no cobran el RISGA porque las trabajadoras sociales no dan abasto. Pues, señor González, yo creo que cara es presumir el ser de izquierdas y hacer una política neoliberal económica privatizando todos los servicios. Cara es tener a unos trabajadores con los que no se negocia y a los que no se defiende. Y cara es tener abandonados los servicios sociales. Yo sí tengo cara para defender los servicios sociales, toda la del mundo. A lo mejor alguno lo que no tiene es vergüenza. Momento. Estaba pensando si decía algo, pero vou a calar a boca. Moitas grazas, señora Rey Martínez. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Bueno, moi brevemente, nos xa dixemos que íamos facilitar este ano os orzamentos desde o principio. O que non entendemos é porque non é posible asumir algunhas das emendas que presentamos. Aquí foi máis comedido o señor González Carballo, pero na prensa o señor Lores, que é moi de resumir,
dixo que Marea, con estas 28 enmendas parciais que presentaba, o que pretendía era torpedear os orzamentos. Pois ben, torpedo número 1, xa se dixo, aquí xa se aprobou aquí abrir os xardíns da UNED. Torpedo número 2, un plan de arranxos de beirarrúas de accesibilidade e iluminación en Monteporreiro. Torpedo número 3, limpeza, desbroce e recuperación das instalacións da Escola Taller de Monteporreiro. Torpedo número 4, melloras en xardíns e parques infantís do Miradoiro, o Parque Europa, ou as rúas Portugal, Bélxica ou Reino Unido. E así ata 28 tremendísimos torpedos. Pensamos que o Goberno do Concello puido facer un esforzo non en beneficio das propostas de Marea Pontevedra, sino en beneficio dos cidadáns de parroquias como Lourizán ou como Lérez e de barrios como Monteporreiro ou San Roque e asumir algunha destas enmendas. Lamentando iso e esperando que este orzamento, como dixemos desde o principio, sexa o marco ao que hai que pintarlle o cadro a partir de maio do ano que ven, pois mantemos a nosa abstención na sesión de hoxe a unhas contas que son 76 millóns totais e que no capítulo 6, que é o de investimentos, son 12 millóns. Esas son as contas que se votan hoxe aquí. Moitas grazas, señor Rey. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, he hecho antes un análisis un poco, si me lo permiten, analítico económico, y ahora quiero hacer un análisis un poco desde el punto de vista político, si me lo permiten. Y para mí, estos presupuestos son los presupuestos de las tres vergüenzas. La vergüenza del BNG, la vergüenza del PSOE y la vergüenza del Grupo Marea. Y me voy a explicar muy rápidamente. La vergüenza del BNG, pues está muy claro. Lo que aquí se va a votar no son los presupuestos del BNG. Aquí se va a votar un voto particular de un concelleiro del Concello. Eso yo he buscado, probablemente no he buscado al 100%, pero yo no lo he encontrado en ningún sitio de España. Que un grupo político presente unos presupuestos, los lleve a la Comisión de Economía, se aprueben unas enmiendas y el mismo grupo político haga un voto particular de sus propios presupuestos porque no fue capaz de llegar a tiempo a las negociaciones. Eso es absolutamente una vergüenza para el BNG. Recuerden ustedes, aquí no se vota el presupuesto de Lores, aquí se vota el voto particular de un concelleiro en una comisión de economía, y eso yo creo que nos lo puede recordar después el secretario del Pleno. Por lo tanto, eso es una vergüenza para el BNG, que no ha sido capaz de sacar unos presupuestos de forma normal. Siempre tiene cosas raras que sacar. Yo es algo que no puedo entender muy bien, pero para mí es una vergüenza que el BNG no traiga unos presupuestos y traiga aquí un voto particular. Pero, para mí, también me parece que es una vergüenza del grupo del PSOE. El PSOE, para soportar estos presupuestos, ha tenido que votar en contra de enmiendas como la de Monteporreiro, inversiones en Monteporreiro. El mismo día que iba a Monteporreiro a dar una charla política, o ha votado en contra de mociones para la mejora del Parque de Barcelos, o ha votado en contra de mociones del Grupo Marea para o Parque da Dignidade en Lourizán. Para eso ha votado en contra el Partido Socialista aquí. Por lo tanto, para mí, este seguidismo del PSOE, que podía haberse estudiado al menos las enmiendas y haber aprobado algunas, no hacer un seguidismo absoluto de Lores, es una vergüenza cómo han llegado a este acuerdo. Pero la tercera vergüenza es la del Grupo Marea. Vamos a ver, yo les voy a decir, nos dan un avance de los presupuestos y a los 3 minutos el Grupo Marea dice que se abstiene. Pero después, a la hora de la verdad, legítimamente, y como dice la ley que se debe hacer, presenta 28 enmiendas parciales. Y el BNG le vota todas en contra. No le pasó una, no le votó ninguna a favor. Y después de eso, sale el concelleiro de Economía y pone a parir al Grupo Marea y pone verde a su responsable. Y al día siguiente, por si no llegaba, llega el alcalde y pone a parir al Grupo Marea y pone a parir a su responsable, Luis Rey.
públicamente. Y después de todo eso, el Grupo Marea vota y se abstiene en los presupuestos. Para mí es una vergüenza. Teresa, canto lle tes que ensinar os de Marea a negociar presupuestos. Por lo tanto, para mí son las tres vergüenzas: BNG, PSOE y Marea. Y les quiero decir una cosa. Estos presupuestos y esta votación deja eminentemente clara una cosa. Aquí solo va a haber dos posibilidades. Que quiera en mayo votar a Lores, va a votar a Lores, pero el que no quiera a Lores no va a poder votar ni al PSOE ni a Marea, que se están peleando por ser la muleta de Lores. Yo creo que queda meridianamente claro, con esta votación y este seguidismo que hace el Grupo Marea y el PSOE, que solo va a haber dos opciones en mayo: o Lores o Partido Popular. Yo lo que creo es que en este momento ha quedado claro que el voto útil para ir contra el alcalde Lores en mayo va a ser el Partido Popular, porque cualquier otra cosa, como hemos visto aquí, el PSOE y Marea se han peleado los dos por ser la muleta de Lores en los presupuestos. Muchísimas gracias. Gracias, señor Domínguez Artime. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Moitas gracias. Só para facer dous apuntes, non? Un primeiro é o tema da tramitación do RISGA. Últimos datos. Prazos de tramitación do RISGA nos grandes concellos de Galicia. Ferrol, 53 días, Santiago, 45 días, Lugo, 53, Ourense, 46, Vigo, 147, A Coruña, 66 e Pontevedra, 29. É o único que o fai en prazo. O único. Os demais, ningún. Entón, bueno, téñase en conta eso, non? En todo caso, esa é unha das cuestións. A outra cuestión, pois, bueno, xa dixen antes o de Mareo, que nós teñamos intención, pero, bueno, non foi posible. Eu, en todo caso, recomendáballe que alá no primeiro venres de marzo, xa que fala das tres vergonzas, vaya tamén ás tres gracias, que é o primeiro venres de marzo, e vaya ali tamén a encender as velas e esas cousas, non? Bien, e por último, mire, vostedes, se votan en contra destes orzamentos, é única e exclusivamente por cuestións ideolóxicas. Única e exclusivamente. Ahora, sepa vostede que están votando en contra dos intereses dos veciños de Pontevedra. Moitas gracias. Debatido o asunto, sométese a votación o voto particular, que non é ni máis ni menos que o orzamento orixinal sin enmendas que presentou este goberno. Ese é o voto particular do señor González Carballo. Non, se vota o orzamento orixinal sin enmendas. Por lo tanto, sométese a votación dese orzamento orixinal sin enmendas. Votos en contra, 7, 8, abstencións, 4, votos a favor, 12 apróbase por maioría. Pasamos ao punto seguinte, que é proposición conxunta, punto número 3, recoñecemento extrajudicial de crédito de diversas facturas. O señor secretario ten a palabra para o ditamen da Comisión Informativa. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Economía e Facenda Especial de Contas o 10 de decembro de 2018 acordou ditaminar favorablemente o recoñecemento extrajudicial de crédito de diversas facturas 2018, expediente número 326, cos votos a favor de todos os integrantes, salvo abstención do Grupo Ciudadanos. Gracias. Moitas grazas, señor presidente, señor secretario. Algúnha intervención? Non hai intervención, sométese o punto a votación, votos en contra, ningún, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 4, aprobación da adenda número 3 ao convenio de colaboración suscrito polos concellos de Pontevedra, Sanxenxo, Poio, Marín, Vilaboa
e a Sociedade Estatal de Aguas de las Cuencas de España, Sociedade Anónima, para a construción e explotación de actuación novo abastecemento de auga a Pontevedra e a súa ría. Señor secretario, hai ditamen? Sí. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servicios, en sesión que tuvo lugar 11 de decembro de 2018, acordou ditaminar favorablemente por maioría dos membros da Comisión. Votaron a favor os 3 membros do Grupo do BNG presentes na sesión e activeron os 2 representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, o representante do Grupo Municipal do PSG-PSOE e o representante María Pontevedra. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Señor Mosqueira Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Ben, este é un resto, digamos, un fleco do convenio que se asinou no seu momento, que permiteu poñer o sistema de agua de Pontevedra e da Ría pois resolto, de poñelo nunhas condicións que resolve as posibles incidencias para moitos anos, que permite que teñamos todo o sistema unha calidade excepcional e que foi pois un empeño deste goberno no seu momento sacalo adiante. O convenio tiene que estar liquidado, pero hubo unha serie de incidencias por parte de Aquaes, antes Aquanorte, de non elixibilidade de fondos europeos, por non sei se fai de tramitación ou que fora, algún exceso de obra e demais. Ben, en todo caso, os cartos xa están, digamos, consignados nunha modificación de crédito, non, que se fixo neste Concello xa hai meses, veu con certa premura porque por a cuestión da anualidade, porque pase por antes de final de ano se poidan abonar, os outros concellos xa teñen feito, polo tanto, creo que é algo que non debería, bastante de trámite, en certo sentido, aunque son unhas cantidades que non son de trámite, pero, bueno, as obras foron moi importantes e están feitas e agora hai que abonarlas. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Realízanse grandes infraestructuras con cartos públicos. As pagamos entre todas, pero logo o Concello privatiza por 20 anos o servicio de abastecemento de auga potable e saneamento, entregando a empresas privadas os beneficios. Francamente, resulta incoherente e indefendible esa posición política. Marea Pontevedra, dende que chegou a esta corporación municipal, defende a xestión pública dos servicios básicos, máis aínda cando é un ben apreciado como a auga. Na nosa opinión, estáse a perder unha oportunidade histórica para rematar coas vellas liortas da auga, cos municipios limítrofes. Marea Pontevedra xa propuso conxuntamente cos Mareas de Poio, Marín, Sanxenxo e Ponte Caldelas que todas estas infraestructuras e a xestión do ciclo da auga debería ser mancomunada e xestionada baixo principios de solidariedade e con carácter público. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Alguna intervención máis? Se non hai intervencións, sométese o asunto a votación. Votos en contra da adenda. Ningún. Abstencións. 4 votos a favor, apróbase por maioría dos concelleiros e concelleiras presentes na sala. Punto número 5. Proposición conxunta dos grupos municipais do PP, PSDG, Marea Pontevedra e Mixto Ciudadanos para o Concello de Pontevedra presente de forma inmediata a reforma integral do barrio de Mollabao e dote de financiamento no orzamento de 2019 para a saída e licitación e execución no 2019. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Moitas gracias, señor presidente. A Comisión de Mobilidade, Infraestructuras e Obras e Servicios, en sesión do 11 de decembro de 2018, ditaminou favorablemente a proposición conxunta dos grupos municipais do PP, Partido e PSOE, Marea Pontevedra e Mixto Ciudadanos para que o Concello de Pontevedra presente de forma inmediata a reforma integral do barrio de Mollabao e a dote de financiamento do orzamento de 2019 para a saída, licitación e execución en 2019. Acordouse na comisión que se traducise a galego a proposta e o que se ditaminou exclusivamente a parte dispositiva da proposición
Proponse o Pleno instar a Xunta de Goberno a presentar de forma inmediata a reforma do barrio de Mollabao e dotale a financiamento no orzamento 2019 para saída a licitación e execución no 2019. Muchas gracias, señor secretario. Señor Domínguez Artime, tenga palabra. Solo una cuestión muy rápida. Yo no recibí la moción traducida al gallego. No sé si la tienen ustedes. Bueno, yo no la recibí. La moción al gallego no la recibí. Entonces, quiero agradecer a todos los grupos que hayan votado y participado en esta moción, y me parece que en esta primera exposición lo que voy a hacer es leer simplemente lo que transmiten los vecinos del barrio. Los vecinos de Mollabao presentamos esta moción por el estado de abandono en el que nos encontramos. No conseguimos que el gobierno local venga a ver el estado del barrio de Mollabao. Mientras tanto, el alcalde se pavonea de la excelencia del modelo de ciudad, a la vez que mantiene el injusto olvido e indigencia barrios como Mollabao, a escasos 750 metros de La Peregrina. Los vecinos de Mollabao nos sentimos marginados desde hace muchos años y venimos reclamando una actuación integral que nunca llega, que se mantiene en meros bocetos sin contar con una cronología, presupuesto, ejecución de trámites u obras parciales probables. Es un clásico que las asambleas abiertas del barrio, bajo el puente de la autopista, acudan responsables de todas las fuerzas políticas, menos del BNG, lo cual nos apena y nos recuerda que estamos siendo ignorados por nuestro alcalde. Mientras los vecinos seguimos mostrando nuestro malestar con el gobierno local por la falta de calidad urbana, por la inseguridad del tráfico que supone que en este tramo de la calle Rosalía de Castro en realidad tengamos una carretera con tráficos a 90 km por hora, por la carencia de zonas verdes, por el ruido de la AP9, por la falta de limpieza, por las aceras que incumplen la normativa en materia de accesibilidad, eso en donde las hay, por la deficitaria iluminación, por la carencia de la disciplina urbanística, incluso por tener un vertedero ilegal donde debería existir un parque público, por la carencia de equipamientos públicos, culturales y deportivos. A estas cuestiones solo recibimos como respuesta del gobierno local un «tened paciencia», sin que se nos aclare cuándo. Los vecinos de Mollabao vamos a dejar de ser ciudadanos de cuarta y pasar a ser parte del modelo urbano de Pontevedra. Por ello, los vecinos de Mollabao instamos a todos los grupos municipales a que cumplan con el barrio y al gobierno local, a que como mínimo se digna recorrer los 850 metros que separan este pleno del barrio de Mollabao, para así tomar conciencia de la diferencia que existe entre Mollabao y el resto del núcleo urbano de Pontevedra. Quizás así el gobierno local asuma su responsabilidad y deje de escudarse en enemigos exteriores. A día de hoy, a este alcalde no se le ven las ganas de solucionar el gueto de Mollabao. Por lo tanto, elevamos al Pleno para su debate y aprobación la siguiente. Propuesta de acuerdo. Instar a la Junta de Gobierno a 1. Presentar de forma inmediata la reforma integral del barrio de Mollabao y dotarla de financiación en el presupuesto 2019 para salida a licitación y ejecución del 2019. Muchas gracias, señor Domínguez Artime. Señora Rey Martínez, en la palabra. Yo voy a leer algunas de las demandas que hicieron los vecinos a lo largo del año 2017. En la Rúa do Raseado no tenemos alcantarillado, está totalmente abandonada por el ayuntamiento. Ni siquiera vienen a limpiarla cuando la patrulla de limpieza viene por la zona, que es bastante poco. Solicito que por lo menos le echen un poco de asfalto. Al final do Parque de Fonte Santa atópase un lavadoiro e unha fonte onde esta última está inundada e ocupada pola maleza. Nos terreos da antigua Agura Municipal acumúlanse inxentes cantidades de lixo que ninguén recolle. Aparte de todo lo que hace falta en Mollabao, que es mucho y muy abundante, prohibir fijar carteles en las columnas que están debajo del puente de la autopista y solicito iluminación, arreglo de aceras y, sobre todo, mucha limpieza. Solicito alumbrado, limpieza, aceras en condiciones, arreglo urgente del aparcamiento que está enfrente de la Casa del Mar y que se pongan en contacto con los dueños de las fincas para que las limpien. Lo mismo de siempre, señor alcalde, que no arregla Mollabao. Me encanta ver cuando sale usted en la prensa haciendo entrega de un ramo de flores a una señora cuando cumple 100 años, gesto muy bonito, por cierto, y no deje de hacerlo, pero ¿sabes lo que también me gustaría? Que salga en una foto con todos los vecinos de Mollabao. Las pistas deportivas
debajo del puente de la AP9 se encuentran en mal estado. No hay papeleras en todo el recinto. Los servicios de limpieza no actúan en estas instalaciones. La zona de aparcamiento disuasorio debajo del puente está llena de basura, crece la maleza, hay muchos baches, está mal pavimentada, no hay iluminación. Podríamos seguir, porque son muchas las que se han entregado en el primer trimestre del año 17. A mí me gustaría que alguien me explicara cómo en más de año y medio no se ha dado respuesta a ninguna de las demandas vecinales. Moitas grazas, señora Rei Martínez. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Esta moción recolle as demandas da veciñanza de Mollabao, pero tamén deixa en evidencia a xestión ineficaz en dar resposta ás necesidades deste barrio por parte do equipo de goberno. En xuño de 2017, o señor César Mosquera anunciaba a proposta de actuación na estrada PO 546. Un ano e 7 meses despois desta actuación, só foi iso, un anuncio. O triste é que estamos aceptando e aprobando a perda de investimento durante este ano o prometido polo vicepresidente da Diputación de Pontevedra. Semella que non lles importa en absoluto xogar cos cartos públicos, pero que en realidad máis perde é a veciñanza do barrio de Mollabao. A veciñanza leva anos reclamando unha reforma integral do barrio dende fai moito tempo. Nós fomos convidados a unha asamblea convocada pola plataforma Mollabao Sí para amosarnos o estado de abandono do barrio, a falta de servizos, o seu descontento co goberno local, cansos de esperar promesas incumpridas. Como se poden justificar demoras ou a inexecución de acordos tomados cos veciños e veciñas de Mollabao? Se poderían ter feito algunhas melloras, limpeza de malezas, acondicionamentos na contorna da Casa do Mar, creación das pistas deportivas e acondicionamento dos espazos debaixo da ponte da autopista, como dixeron antes. Pequenas cousas que non implican unha grande inversión e que Marea Pontevedra pediu no orzamento do ano 2018. O abandono desta zona da cidade non amosa a calidade urbana que se merece. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Señor alcalde, ai, Dios mío, que bonito vir aquí a apoiar aos veciños de Monteporreiro nas súas reivindicacións, pero que triste é que non se presentara ni unha sola enmenda nos orzamentos para as demandas dos veciños de Mollabao. Que triste, verdad? Que bonito é vir aquí hoxe a defender algo que logo, cando ten que incluirse nos orzamentos, pois resulta que nadie se acorda, excepto o Partido Socialista. E estamos orgullosos de avergonzarnos por incluir na negociación unha proposta que vai no camiño desta moción, de que haxa unha partida presupostaria orzamentaria para actuar sobre a situación do barrio de Mollabao. Estamos moi orgullosos de pasar esa vergonza. Igual outros deberían avergonzarse por outras cousas. Mira, os males de Mollabao son endémicos. Veñen xa de moi atrás, non son nada novo, desgraciadamente. Carencias básicas que non se entende, que non se atendan. E nós entendemos o cabreo dos veciños e das veciñas que ven como as súas beirarrúas están en mal estado e se levantan outra vez a calle da Rúa do Oliva. É difícil de entender. Pero, bueno, benvido sexe este acordo se isto sirve para sacar adiante un proxecto que xa vai con pero moitos anos de retraso. Esta moción ten o apoio de todas as forzas da corporación, pero necesita tamén o apoio de outras administracións. E nós xa lle indicamos ao Goberno, e volvemos a reiterarlo aquí, que contan con toda a nosa colaboración no que nós podamos facer dentro do Partido Socialista para sacar adiante este proxecto. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moitas grazas, señor alcalde. Moi bons días a todos e a todas. Para entendermos, creemos axeitadamente esta moción e para entender o voto favorável do Bloque Nacionalista Galego, do
do Goberno de Pontevedra, pois considero que é importante, aínda que sexa de xeito somero e resumido, que fagamos un repaso do barrio de Mollabao para entendermos por que, como dixemos en comisión, rexeitamos a parte expositiva, pero estamos completamente de acordo coa parte resolutiva desta moción. Claro, digo isto de que hai que facer un repaso polo barrio de Mollabao porque hoxe en día está convertido nun espazo de referencia en Pontevedra, entre outras cosas porque ali hai instalacións que son importantes non só para as veciñas e os veciños do barrio. O colexio que está na rúa Rosalía de Castro, o centro de saúde, son espazos de referencia que atraen a este barrio máis persoas que o que son simplemente os veciños e as veciñas de ali. Mais tamén porque en Mollabao existen espazos urbanos de altísima calidade que contribúen a que Pontevedra teña, de boa medida, que Pontevedra teña o carácter que ten hoxe en día de cidade dinámica, acolledora, e que nos ten convertidos nun modelo. Se pensamos nalgún deses espazos urbanos, por exemplo, hai un que a min me gusta moito, que é a Rúa Manuel del Palacio. E gústame porque demostra que unha cidade se construe ao longo do tempo. Un bulevar que foi pensado como entrada na cidade dende a ría, como conexión da cidade con unha autoestrada, con unha autovía, cunha intervención pequena, como foi, por exemplo, modernizar as beirarrúas, convírtese nun espazo urbano, moderno, de alta calidade, construído pola veciñanza de Pontevedra ao longo do tempo. E iso, para min, implica unha lección a que debemos sempre estar atentas e atentos. Mas tamén, por exemplo, últimamente, temos aí o Monte do Taco, que é un espacio realmente interesante. É un parque, unha zona de lecer, tamén de moi alta calidade urbana, na que vemos como, ollando a cidade con cariño, ollando os nosos barrios con cariño, todos os seus recantos, os seus recunchos, se poden construir espazos de convivio, espacios de estancia, espazos tamén, como dixen antes, de alta calidade urbana, que non precisan intervencións extremadamente complexas para conseguir obxectivos como, por exemplo, a accesibilidade, o lograr que un barrio que foi pensado con outros criterios, se convirta nunha zona moi agradável. En outro momento do tempo, as rúas Licenciado Molina, a Benito Viceto ou a Colonia Pina foron espazos onde, como digo, ao longo do tempo foise actuando e sempre cos mesmos criterios cos que se actúa, da igual que sexa o centro da cidade, da igual que sexa un barrio ou da igual que sexa unha parroquia máis achegada á cidade ou máis alonxada. Non importa, os criterios sempre veñen sendo parecidos. Mellorar a calidade constructiva, mellorar a calidade de vida, crear zonas de estancia, ordenar o tráfico, conseguir maior seguridade viaria, facer unha cidade ou un concello ou unhas zonas do rural desde a perspectiva feminista, é dicir, ofertar posibilidades que a cidade non tiña. En estes barrios existen experiencias, nestas tres zonas do barrio de Mollabao existen experiencias realmente interesantes, como, por exemplo, na Colonia Pina, todo o tempo que estivo ali activo, a celebración do aniversario da reforma do barrio con un magosto, ou da rúa, con un magosto que, xa lles digo, os propios veciños e veciñas organizaron durante moito tempo. Tamén en Mollabao, como é unha zona que é importante porque é a entrada da cidade ou a saída cando se vai cara a outros puntos do concello ou cara a Marín, encóntranse o rural co urbano. En o encontro do rural e urbano tamén temos investimentos, traballos que fixemos entre todos e entre todas que son exemplificadores do que é a Pontevedra de hoxe en día. O acceso a Chamusca, por exemplo, tamén demostra como o que é unha estrada pode convertirse nun espazo de calidade, ordenado e do que os veciños e as veciñas se sintan orgullosos e orgullosas. E tamén neste barrio existen dotacións que se foron creando nos últimos anos. Por exemplo, hai un parque abeirado á Rúa Rosalía de Castro ao pasar a autoestrada, se ven desde o centro de Pontevedra, ou antes da autoestrada,
se ven, por exemplo, desde Salcedo ou desde Lourizán. Hai un parque que está moi ben. É un sitio moi interesante. Combina zonas de estancia para persoas maiores, zonas de paseo, zonas de xogo, además de todo ese intercambio xeneracional, combinas, ademais, con unha recuperación e unha posta en valor do patrimonio que deberíamos ter en conta para repetir en outras zonas do Concello. E está ali en Mollabao. E hai outra dotación que tamén se creou últimamente, que é a nova zona de skate, a nova zona para practicar o skate baixo a autoestrada, que está moi ben valorada polos practicantes deste deporte, tanto que recibe visitas non só de concellos da contorna de Pontevedra, sino que sabemos que incluso ven xente dende máis de 100 km na redonda para poder utilizala e practicar ali, xerando, ademais, dese xeito, un achegamento dunhas persoas ao barrio que non son de ali e que conseguiron xerar unha dinámica interesante, posto que ali se ofertaron, fixéronse en algún momento actividades na que estas persoas que practican un deporte autoorganizáronse para aprenderlle a xente xoven, aos nenos do barrio, como practicalo. Deixei incluso para o remate, dentro do barrio de Mollabao, dentro do barrio de Mollabao, unha dos espazos polos que os veciños e veciñas de Pontevedra amosamos máis orgullo, que nos sentimos máis orgullosos e orgullosas, e ademais eu creo que levamos todos ali as persoas que nos visitan, que non son de aquí, para que vexan como é este barrio de Pontevedra. Refírome ao paseo de Beiramar. É a demostración de como se pode converter unha autoestrada, unha autovía, nunha rúa, na que se desenvolven actividades importantísimas nunha cidade, imprescindíveis, diría eu, para o bo desenvolvemento dunha cidade. Pasear, estar, facer deporte, encontrar outras persoas, falar con elas, xogar, gozar da natureza. Iso témolo no borde mismo da cidade, chegando coa calidade urbana a onde xa a cidade remata ou a onde xa incluso a cidade rematou. Xa que logo falamos dun barrio no que é normal que os seus veciños e veciñas sintan orgullo. Isto non quere dicir que o barrio estea rematado, estea acabado, estea todo feito. De feito, só as cidades que están mortas están acabadas. Só as cidades nas que non viven persoas con dinamismo, na que os veciños e veciñas non representan unha sociedade dinámica, están acabadas. Cando unha sociedade é dinámica e exixente, como é a pontevedresa, sempre ten motivos para loitar por mellorar o seu futuro. E isto é o que estamos vendo no barrio de Mollabao, porque temos aí, evidentemente, un punto negro. Unha zona pola que este goberno municipal está moi preocupado e que é a rúa Rosalía de Castro, unha rúa realmente moi complexa, porque en ela hai, desde o punto de vista administrativo, quero dicir, en ela hai competencias de varias administracións, de 3 administracións polo menos, e incluso de algunha empresa privada como é Audasa, como é Autoestrada. Por exemplo, claro, aí a compañera de Ciudadanos acaba de facer referencia a un problema debaixo da autoestrada que é competencia da autoestrada, non municipal. Pero, bueno, estamos preocupados por iso e, por exemplo, no ano 2012, solicitouse que a Xunta de Galiza intervise para calmar o tráfico, para ordenar o tráfico, e incluso que se podía pensar nunha cesión desta vía, ou polo menos da parte urbana desta vía, para mellorarlle a calidade urbana. E non só no 2012, no ano, creo que foi 2017, se lle pediu permiso á Xunta para realizar unhas intervencións nesa rúa Rosalía de Castro e xerar circuitos peonis accesíveis, porque algunhas persoas que viven no barrio tiñan realmente problemas moi graves as que a administración responsable, que era a Xunta de Galiza, pois non atendía. Por lo tanto, fíxose unha intervención de urxencia, para atender a necesidades dunhas persoas moi concretas que viven en Rosalía de Castro. Perdón. Ben, sei que esa solicitude caeu no esquecemento. No ano 2015, mentras o Concello seguía traballando, o Partido Popular
pediu algo que naquel momento non entendimos, que foi que a Xunta lle cedese a vía ao Concello para que o Concello executase as obras. Eso está recollido na prensa, estaba o señor Aval nunha reunión, nas fotos que aparecen, está así recollido na prensa. Claro, nós non entendimos ben por qué, dicíamos, non se fían dos seus compañeros da Xunta, que fagan ben as obras ou que as vayan a facer. O mellor é que saben que este goberno fai no mellor que a Xunta. Entón, dixeron, bueno, pois que faga o Concello. Ou, ao mellor pensaron, en Compostela non nos fan caso nunca, ao mellor é por isto, non? Eu que sei, ou querían provocar un problema no barrio. A verdade é que non entendimos ben. Logo, ao longo do tempo, fomos entendendo por que fixeron isto. Pero, por facer un resumen, non estendernos moito, nesta última xeira, sí que as cousas aceleráronse, non? En decembro do ano 16, o alcalde tiña unha reunión coa conselleira Eitel Vázquez para falar de asuntos que interesan as dúas administracións e solicitouselle, ali falouse da posibilidade da cesión desta vía ao Concello, pois fundamentalmente con algúns obxectivos que xa se especificaran naquela solicitude de 2012, que eran o reordenamento do tráfico, o calmado do tráfico, que ali realmente é perigoso, e a mellora da calidade constructiva e da calidade urbana daqueles veciños. Naquela reunión, a Xunta pareceu que cambiaba de opinión e que estaba disposta a ceder esta rúa, e inmediatamente, no mes seguinte, unha iniciativa do noso compañeiro Luís Bará no Parlamento de Galiza, cunha pregunta ao director xeral de Infraestructuras, leva a que este señor director xeral de Infraestructuras diga que a Xunta ten intención de ceder esa vía ao Concello de Pontevedra para que o Concello de Pontevedra execute as obras. E aquí empezamos a ver por que ten sentido aquela declaración do señor Aval e do señor Moreira de que pedían que a Xunta lle cedese isto ao Concello para que o Concello executase as obras. Ben, ante esta declaración en xaneiro do ano 17, o Concello inmediatamente ponse mans á obra, encarga un anteproxecto que se presenta o 21 de xuño do 17, 5 meses despois. Nun tempo récord. Preséntase o anteproxecto de reforma da Rúa Rosalía de Castro, que é onde se describe que para reordenar o tráfico e gañar en calidade urbana é preciso poñer o tráfico nun único sentido, nunha única dirección, e ademais se precisa un bypass pola zona que se chaman Parcela dos Circos para conectar Rosalía de Castro co Paseo de Beiramar. Entón, neste momento, en xuño do ano 17, é cando se sabe que hai que buscar un bo instrumento urbanístico para resolver esa vía que hai que conectar, é cando se sabe que hai que buscar unha opción para solicitarlle a Costas que permita facer esa intervención, e, ademais, é cando se sabe exactamente que treito é o que hai que pedirlle á Xunta de Galiza. E iso é o que nos poñemos outra vez inmediatamente mans á obra para resolver. Tan inmediatamente que en agosto do ano 17, pouco máis dun mes despois de enseñarlle aos veciños e veciñas do barrio ese anteproxecto, porque lembro que todo o que se fai en Pontevedra é participado polos veciños e veciñas, pouco despois prácticamente un mes despois, nunha declaración do noso compañeiro, o señor Mosquera, a Diputación de Pontevedra anuncia que se pode encargar da tramitación desa vía, porque ese é o xeito máis rápido do punto de vista administrativo e urbanístico. E temos que agradecerlle á Diputación de Pontevedra a colaboración que presta co Concello neste asunto. É estudado que é exactamente o que lle hai que pedir a Costas, cal é o treito que hai que pedirlle a Xunta, feitas as xestións coa Diputación. Hai un informe de decembro do ano 17 do señor director xeral de Urbanismo do Concello de Pontevedra
que indica que é exactamente o trámite, cal é exactamente o trámite que hai que facer, execútase inmediatamente e en abril do 18 a Xunta anuncia a cesión da vía entre o punto kilométrico 0 e o punto kilométrico 550. Anuncio que se retrasa 2 meses até a súa publicación no DOGA. En estes 2 meses son importantes, porque entendemos parte, ahora xa entendemos definitivamente aquela declaración do 2015. Neses 2 meses que a Xunta tardou entre que anunciou a cesión e a fixo oficial publicándoa no DOGA, a Xunta asinou 2 convenios con 2 concellos cercanos a Pontevedra para a realización de unhas obras de urbanización dunhas vías. Co Concello de Sanxenxo, 1.800.000 euros para urbanizar a Rúa do Progreso, o que é a PO 308, e un pouco máis sangrante, co Concello de Marín, para urbanizar a Rúa Concepción Arenal na zona de Canto da Area, que é a PO 546. Remato enseguida, con 1.300.000 euros. Efectivamente, como o Partido Popular pedira hai xa uns anos, se cede a vía antes de asinar o convenio, porque o que non querían era que a Xunta puxese ningún peso para realizar esta obra. Sabíano desde antes, e iso foi o que se puxeron de acordo. E logo, ademais, estiveron alongando e enleando. Non querían que a Xunta aportase fondos para que se fixese a obra na Rúa Rosalía de Castro. Vale? É importante porque se ve que vostedes antepoñen os intereses do seu partido aos intereses dos veciños do barrio de Mollabao. Só falta agardar a resposta de Costas, era o que faltaba nese período, pero, polo medio, falta a resposta de Costas, está solicitado, pero Costas aínda non contestou. E, polo medio, hubo un cambio de goberno e, en consecuencia, un cambio na delegación de Costas e na persoa que exerce a delegación de Costas. Inmediatamente, puxémonos en contacto con ela, con esa persoa, prácticamente en canto tomou posesión, e unha vez que nos puxemos en contacto con ela, que mantivemos unha reunión, que o alcalde falou con esta persoa por teléfono, vimos que, en principio, non se negan a facer a cesión e a buscar unha solución. E como non se negan, nos damos outro paso de xeito inmediato. Simplemente agarrándonos a ese cravo ardendo de que poida que nos fagan a cesión. Ese é o que xa se explicou antes, de que no proxecto de orzamentos aparecen 700.000 euros para executar esta obra e, ademais, está aí a posibilidade de redactar inmediatamente, que é o compromiso político que adquirimos, o proxecto definitivo, incluso antes de termos esa cesión. Non vou afondar moito nisto, porque, como xa se dixo antes, houve algún grupo que se interesase por isto no orzamento? O Partido Socialista, única e exclusivamente. Vale? Non. Houve algún grupo que presentase algunha emenda para mellorar a proposta que fai o Goberno de Pontevedra para o barrio de Mollabao? Non. Non houve. E, ademais, incluso, agora xa vamos un paso máis alá, porque o Partido Popular votou en contra de que o Concello de Pontevedra, neste orzamento, dispoña de fondos para reformar a Rúa Rosalía de Castro. Polo tanto, vemos que o Partido Popular está claramente poñendo paus continuamente nas rodas. Para que non se lles note moito, veñen agora con unha moción atrasada, porque nin nas súas liñas vermellas naquela roda de prensa que deron, nin nas mocións, nin nas emendas ao pleno, nin de ninguna maneira. Polo tanto, nos imos votar a favor, porque efectivamente hai dotación orzamentaria para realizar esta obra tal e como se pide na moción. Efectivamente, vaise presentar de xeito o máis inmediato posible o proxecto definitivo. Efectivamente, estamos dando todos os pasos posíveis, incluso algún que non está tan claro, de xeito anticipado, para poder contratar esta obra o máis inmediatamente que se nos permita e que o barrio de Mollabao teña un asunto menos polo que loitar para mellorar o seu futuro. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. O señor Domínguez Artime ten a palabra.
yo ruego que se atengan a los tiempos mínimos establecidos, porque cuando hablan los otros grupos hablamos muchísimo y cuando habla el BNB habla lo que da la gana y aquí nadie le dice nada. Pero además, hablar tanto tiempo para no decir nada, mire que ya es difícil, ¿eh? Le voy a hacer yo un resumen. 20 años de Moyabao con el alcalde Lores y hoy vienen los vecinos aquí diciendo que el barrio está abandonado. Ese es el resumen de 20 años. Yo no sé si le he oído bien. ¿Dijo usted que venían de 100 kilómetros a la redonda al barrio de Moyabao? Lo dijo, porque yo le entendí eso. En todo lo que dijo, a lo mejor yo me estoy quedando un poco así, un poco traspuesto, pero no lo sé, después de la chapa que nos acaba de dar. Mire, ¿cuándo va a ser la obra? Fecha. Es lo que queremos todos los vecinos y lo que queremos todos los grupos aquí. Fecha. Dé usted una fecha. Diga cómo lo va a hacer, cuándo, a través de qué vamos a hacer, vamos a intentar, vamos... Hombre, dé usted una fecha concreta, que es lo que queremos aquí la gente. Mire usted, Lores ha estado en 3 meses 3 veces en Francia y no ha pisado Moyabao. No ha pasado por allí, no ha estado. Los vecinos no lo vieron, lo hubiesen dicho. Tenemos un alcalde que va por el mundo explicando el modelo de ciudad y no va a Moyabao, que es su ciudad, que son sus votantes, a explicarlo y a decirles que ahí no funciona o cuándo va a ser. Yo es que no lo entiendo. Le voy a decir algunas frases de los vecinos. Lo dicen los vecinos. Moyabao no es Pontevedra, estado de abandono. No conseguimos que el gobierno local venga a vernos. El alcalde se pavonea. Son frases de los vecinos que hemos trasladado todos los grupos políticos y que ustedes han asumido ahora mismo. Lo del alcalde se pavonea lo están diciendo por todas partes, ¿eh? La palabra que oigo es se está endiosando, ya no baja al suelo, ya solo pisa al extranjero. Eso lo están diciendo por los barrios. Debería viajar un poquito más por ahí. O nos sentimos marginados. Esto lo están diciendo los barrios. Yo no sé dónde viven ustedes, pero además esto ya es... Los barrios periféricos es continuo y las parroquias están demandando atención que ustedes no les dan. Pero Moyabao es especialmente sangrante por 2 cosas. Primero, el abandono está fuera de toda duda, eso lo sabemos. Pero segundo, es que se les miente de forma sistemática, largas y largas y largas. Yo no he oído una fecha. Se le ha dicho, se le prometía en el 2016 que en el 17, en el 17 que en el 18, en el 18 que en el 19. Es más, pónganse ustedes de acuerdo. Usted estuvo hace unos días en la radio y también estuvo aquí el vicepresidente de la Diputación. Los dos dijeron cosas distintas sobre el barrio de Moyabao. No se ponen de acuerdo, no se escuchan los unos a los otros. Uno habló del permiso de costas y otro dijo que lo iban a hacer a través de la Diputación. Dicen cosas distintas todo el tiempo. Bien. Dígame, señor Mosquera, dígame usted la fecha. Si no la sabe él, dígame usted la fecha. Pero además, le voy a decir, están esperando el informe de costas. Yo le voy a leer aquí un informe de costas. No sé si lo ha recibido usted. Julio del 18. Vamos a ver qué dice. Segundo RSC, os proxectos que serven de base ás solicitudes dos títulos que habilitan para ocupación do DPMT deberán conter unha serie de documentos que se relacionan ao artículo 88 do mesmo RSC e deberán formularse de conformidade co planeamento que, no seu caso, desenvolvan os artículos 88 e 91.1. Neste sentido, a falla de previsión do novo viario no Vicente Pesou, de Pontevedra, estaría a contravir o último dos preceptos citados, polo que a viabilidade do outorgamento da concesión solicitada faise depender da necesidade de aprobar o correspondente instrumento urbanístico que recolle a actuación. Voulle resumir, non hai pesón, non se pode facer a obra. É o que di Costas. Polo tanto, ustedes teñen que vir aquí e dar unha data. Temos unha data? Non, porque o din os veciños, non o Domínguez. O din os veciños, non teñen data. Les minten unha e outra vez e van dicindo, e despois dicen cousas como xente de 100 kilómetros ven a Moyabao aquí a pasar e a pisar, a coñecer o barrio do bonito que está. Son os propios veciños que están dicindo aquí isto, que está mal Moyabao. Pónganse de acuerdo vostedes. E, por cierto, yo tengo que decirle, y lo digo de verdad, el BNG no se está portando bien con Moyabao.
Lo digo desde el corazón. Ustedes podrían decirles, mire ustedes, el programa es este, los tiempos estimados son estos, y en el año 2020 empiezan las obras. Los vecinos se callarían. Pero aquí hay dos tipos de concejales, los que llevamos el lazo rojo de Moyabao y los que portan el lazo amarillo. Muchas gracias. Grazas, señor Domínguez. Demetrio esqueceuse dunha obra en Mollabao que, sí, unha obra moi importante e moi cara, que foi a Rúa da Canda. Foi a primeira obra que fixo este goberno en Mollabao. O que pasa é que a Rúa da Canda conócena os veciños de Mollabao. O mellor algúns dos que demandan cousas non eran veciños de Mollabao cando se fixo a Rúa da Canda. O mellor é así. A Rúa da Canda era un carreiro donde eu tiña unha paciente que iba a visitar todos os días cando era médico, porque estaba enfermiña na cama, e me chamaba todos os días a opinión a ver cando arreglamos a Rúa da Canda. Eu non sei se foi no primeiro mandato ou no segundo mandato. Por lo tanto, esa é a primeira obra. E por Mollabao este alcalde pasa 4 veces ao día. 4 veces ao día. E moitos miles de veciños de Pontevedra van a Mollabao e chegan hasta ali onde había aquel letreiro que poñía aquí hai bicho, que non sei se vos acordades deso, poñía aquí hai bicho. Pois van ali e dan a volta miles de veciños. 2,5 millóns de euros invertidos por este Concello no mandato anterior en Mollabao. Bueno, Mollabao é grande e, obviamente, todo se andará. Por lo tanto, ten a palabra a señora Rei Martínez. Yo creo que podríamos promover visitas culturales por el barrio de Mollabao, porque o bien son dos barrios de Mollabao diferentes o yo tengo una visión totalmente distinta. No sé si iremos a pasear por el mismo barrio de Mollabao los señores del Bloque Nacionalista y yo. Por otro lado, hay una persona en el público que vive en Manuel del Palacio y está muy contenta de saber que vive en una calle de alta calidad urbana y me piden que le traslade si puede ser que corten las plantas que tapan el césped al paso para que esa calidad urbana sea visible. Y después nos culpan a la oposición porque no hicimos enmiendas a este orzamento, pero si ya tenemos una partida de 100.000 euros del año pasado que no se ha gastado, no sé por qué tendríamos que enmendarlo con más. Si no gastan 100.000 euros, van a gastar más. Y vuelvo a preguntar, porque desde hace más de 1 año y medio no se ha podido desbrozar alguna calle como pidieron los vecinos, no se ha puesto alguna papelera como pidieron los vecinos, no se ha cambiado alguna bombilla como pidieron los vecinos y las vecinas, o porque no se ha adecentado el lavadero, porque entre tanto rollo de administración no me he enterado, pero creo que para todo esto no hacía falta hablar con Costas ni con la Diputación. Moitas grazas, señora Rei. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. Bueno, un apunte sen ánimo de ofender, señor Gómez Unqueira, e tendo en conta o seu argumentario. En Mollabao está o Centro de Saúde de Especialidades Médicas da Casa do Mar. Ao sair deste pleno, debería pedir vez no oculista, penso eu, porque non estamos vendo a mesma visión do barrio de Mollabao. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, don Agustín, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, aquí parece que se estableceron 2 tipos de competicións, non? Quen pasea máis por Mollabao, por un lado, e quen fala máis. Eu só vou a participar na primeira. Eu por Mollabao paso bastante. Por cuestións familiares paso bastante. De baixada, porque de subida a Costa da Chamusca cada día me costa máis, entón veño mellor de baixada. E na segunda sí que non vou a participar. En todo caso, aconsellarlle tanto a don Demetrio como a don Rafael que a veces é mellor estar calado que decir algunhas cousas. Aos dous, nada máis. Moitas gracias. Bueno. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Gómez Unqueira, síntome na obligación de decirlle que sea breve. Moitas grazas, señor alcalde. Intentaré tamén nisto facerlle caso. A ver, sí, pero ninguén deu ningún dato para desmentir todo o que se dixo na primeira intervención. En calquera caso, e facéndolle caso ao señor alcalde que nos pedía espírito navideño e de concordia,
pois non quixera elevar o ton como fixo o señor Domínguez, pero era bon vir aprendidiño de casa. Eu non sou un especialista ni en normas urbanísticas, ni en legislación, ni en nada parecido, pero sei que os instrumentos urbanísticos teñen unha prelación e que hai administracións que poden facer ordenamentos urbanísticos que están por enriba do pexón, por poñer un exemplo. Si mañán ven o Ministerio de Fomento e nos pon unha autoestrada por Pontevedra, pois probablemente non teña que responder ao pexón. Esa autoestrada hai que incorporala ao pexón. Ese razonamento é o que se usou para que sexa a Diputación que entramite esta obra. Explícolle así, sinxeliñamente, porque así é como eu entendo. Se non, os meus compañeiros que saben moito máis disto, igual son capaces de explicarlo pois muitísimo mellor. Este é o xeito en que entendemos os que non somos especialistas. E, ademais, temos un exemplo en Pontevedra de que isto pode facerse, que é a Ronda Leste, actualmente en construcción. Por lo tanto, o malo do seu razonamento xa non é exactamente que non entendese de que estaba falando, porque non hai que ser un especialista en urbanismo, ni siquiera para ser alcalde. O malo non era eso. O malo é que se cree vostede as súas propias mentiras. O que se cree vostede as medias verdades que lle contan na sede do Partido Popular. E iso é o peor que lle pode pasar a alguén. Sai á rúa, mire, estude, observe a realidade cos ollos un pouco abertos e seguro que nos vai vir moito mellor a todos e a todas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Entón, como ademais xa sabíamos o voto antes de votar, pois sometemos a votación a parte resolutiva da moción presentada polos grupos. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Pasamos ao punto número 6, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal Marea Pontevedra relativa á negociación cos sindicatos no Concello para aprobar unha nova relación de postos de traballo e ao emprego dos mecanismos de xestión orzamentaria precisos para concretar un acordo que dea resposta ás necesidades de crecemento da Administración e repercuta nunha recuperación do poder adquisitivo perdido polo personal municipal. Señor secretario, isto se dá por entendida a urxencia da moción e, polo tanto, ten a palabra, en primeiro lugar, señor Rei Núñez. Ben, a negociación colectiva é a canle de regulación das condicións laborais e de traballo e a vía para melloralas. O persoal do Concello de Pontevedra ten tamén ese dereito como establece o Estatuto Básico do Empregado Público. É evidente que eses principios se ven comprometidos por un goberno que toma a imposición como norma nas súas relacións non só cos veciños e veciñas da cidade, senón tamén cos traballadores do Concello. Aí están como proba da súa inexistente vontade de concertar os 3 marcos de negociación básicos nas administracións nos que foi incapaz de pechar acordos cos representantes de comisións, da UGT, da FUMPO, da CIGA ou do CSIC. O acordo regulador para o personal funcionario e o convenio colectivo para o persoal laboral foron asinados en 2007 tras unha importante mobilización e convixencia por un bienio. 10 anos despois, e tras prorrogarse de forma automática cada ano, os sucesivos gobernos do señor Lores non souberon buscar o consenso sindical para actualizar un acordo e convenio faltos de numerosas melloras, como as relativas ás políticas de conciliación e igualdade. O Concello de Pontevedra carece dun plan de igualdade cando ten a obriga legal de telo. O organigrama e relacións de postos de traballo é un instrumento técnico a través do cal se realiza a ordenación do persoal de acordo coas necesidades dos servizos e onde se precisan
os requisitos para o desempeño de cada posto, ademais das súas características retributivas. A RTP data no noso Concello de antes da chegada do señor Lores á alcaldía. Nas xa case 2 décadas transcorridas, o Bloque non soubo buscar o acordo sindical para renovar un documento básico para garantir unha administración máis eficiente. Iso impediu, ademais, dotar o persoal municipal dos efectivos necesarios para evitar a desmedida privatización dos servizos que sofre este Concello. Por certo, este Goberno tampouco logra atopar os mínimos apoios para modificar os cambios puntuais propostos na RTP e, segundo as distintas actas das mesas xerais de negociación, as modificacións propostas ou contan coa oposición das 5 organizacións de representación de persoal ou, en contadas ocasións, consegue a abstención ou o voto a favor dunha parte moi minoritaria. E sobre a valoración dos postos de traballo, o obxectivo é situalo nunha orde de xerarquización que sirva de base a un sistema de remuneración xusta. O primeiro intento de valoración de postos fíxose no ano 2010, a través dun contrato coa Universidade de Vigo. Durante o mandato 11-15, os recortes impostos polos gobernos do Partido Popular desaconsellaban retomar a negociación da RTP e, ao final, concretouse un concerto asinado por comisións, a CIGA e o CSID, moi criticado pola proximidade das eleccións municipais, porque se asinou o 2 de marzo de 2015. Na súa cláusula sexta establecía as partes asinantes do presente concerto recoñecen que debe procederse a unha profunda revisión da organización administrativa plasmada na RTP, que debe ser acorde coas necesidades desta administración e que, ademais, debe acabar coas regulacións e diferenzas de trato carentes dunha xustificación obxectiva e razoable. Tamén se dicía que esta administración está obligada a dispoñer da mellor estrutura organizativa, como exixe a normativa vixente, tanto para darlle resposta ás necesidades dos cidadáns como para crear unhas condicións óptimas de traballo que favorezan a motivación e esmero do persoal no desenvolvemento do seu labor. E tamén se dicía que se debería partir do estudo da Universidade de Vigo sobre a modificación da RTP, aínda que adaptando as necesidades actuais e corrixindo aquelas disfuncións que presentaba. Porén, negóuselles aos representantes do persoal iniciar a tan demandada e comprometida negociación da RTP ata que un novo conflito laboral impulsado polo persoal da Policía Local en marzo de 2016 forzou o goberno do señor Lores a iniciar a redacción dunha nova RTP. E para iso, faltando o asinado, rexeitouse o estudo da Universidade de Vigo e contratouse unha empresa, esta vez privada, co encargo de elaborar un novo documento. A pesar de contar desde novembro de 2016 cun prazo de 5 meses e medio para entregárllelo, o estudio non chegou ás mans das organizacións sindicais ata un ano despois. E hai que decir que, tras as primeiras reunións, tanto as organizacións sindicais como o propio persoal do Concello presentaron por rexistro un número importante de alegacións os primeiros documentos de organización e funcións. O documento 3, valoración de postos de traballo, xa non foi negociado con seriedade e pasouse a reunións de despacho xerando un clima de enfrontamento entre colectivos. Neste tempo, ademais, o señor Lores actuou de bombeiro pirómana afirmando nun medio que habería que falar dos sindicatos. Isto díxose en setembro deste mesmo ano. De mafias sindicais na administración. Están levando a que a xente odie os sindicatos e a que as condicións laborais sexan peores e que en certos sectores se privaticen as cousas. Todo iso leva ao Grupo Municipal de Marea Pontevedra a presentar a seguinte proposición. Primeiro, instar a Xunta de Goberno local a intensificar a negociación cos sindicatos do Concello para aprobar unha nova RTP, establecendo un calendario de xuntanzas que permita reconducir a actual parálise dentro dun marco temporal de 2 meses. E segundo, instar a Xunta de Goberno local ao emprego dos mecanismos de xestión orzamentaria precisos para concretar un acordo económico cos sindicatos que dé a resposta ás necesidades de actualización e crecemento da administración e que supoña unha recuperación do poder adquisitivo perdido polo persoal municipal nos últimos anos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei Núñez.
Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Esta moción es bastante genérica, pero sí ayuda a dar visibilidad a un problema existente y ya solo por eso yo la voy a votar a favor. Los principios más importantes de una plantilla deben ser racionalidad, economía y eficiencia, y contener conceptos básicos como asignar funciones de manera justa, promoción interna, objetividad en la producción y, sobre todo, funcionarios al servicio de los ciudadanos y nunca al servicio del Gobierno. Por todo ello, hay que hacer un análisis del conjunto y tomar decisiones para adecuar la plantilla al momento actual, valorando los puestos de trabajo en vacío, trabajo que creo que ya se ha hecho. Es verdad que es mucho trabajo el que se requiere y es muy difícil hacer una RPT objetiva y más difícil todavía contentar a todos los empleados públicos, pero el esfuerzo es necesario y es urgente para tener una RPT digna, actualizada y conforme a derecho y, sobre todo, a los tiempos en los que vivimos. Por eso insisto, aunque es mucho trabajo para el grupo de Gobierno, para eso gobiernan. Así que pónganse las pilas y pónganse a negociar. Moitas grazas, señora Rey Martínez. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, isto é unha moción que podíamos definir como moción pisuerga. Sí. Xa que hai un problema, presentemos unha moción, vamos a intentar sacar un pouco de rédito, uns cuantos aplausos que non veñen mal, non? E xa ganamos o día, que diría a miña nai. Lástima que non se lle ocurrira presentar esta moción ou tiver este interés un poquinho antes e negociase co Goberno pois algunha partidiña que pudera ampliar as posibilidades de mellorar a negociación. É unha auténtica lástima que non se lle ocurrira antes. Pero, bueno, está ben que se presenten estas mocións, non? Está unha moción que pode asignar calquera, porque está chea de lugares comuns. Quen vai a opoñerse a que se negocie? Todo o mundo está a favor de que se negocie e de que se intensifique a negociación. Todo o mundo está a favor de eso. Como non vai a estar a favor de eso? Sigo? Ou non? O Gobierno non. Bueno, todos estamos a favor de que se negocie. Uns con mellor intención e outros con peor intención, pero todos estamos a favor de que se negocie. Por lo tanto, creo que é de perogrullo pedir que se intensifiquen as negociacións. E falar de actuar con mecanismos orzamentarios, insisto, se pudo actuar por parte do propoñente no orzamento, pero 30 segundos despois de que se lle dera o borrador xa dixo que se iba a ter. Sin nada a cambio. Sin nada a cambio. Por lo tanto, sona bastante oportunista. Eu sei que isto pode parecer mal e que igual non me estou ganando hoxe aquí ningunha amistad específica, pero, bueno, as verdades hai que dicilas, non? E hai mocións que, bueno, que se traen a pleno porque se intenta sacar algún rédito político cando se pudo facer algo máis antes de traela, non? En todo caso, nós, evidentemente, apoiamos que as negociacións vayan adiante, intentamos que as negociacións fructifiquen en algo positivo para os traballadores e traballadoras do Concello. Na medida das nosas posibilidades, intentamos mellorar as propostas que se lle fan aos traballadores e traballadoras do Concello e, como non, vamos a apoiar esta moción, por suposto. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bienvenidos a todos los asistentes al Pleno. Bueno, es curioso cómo el Partido Socialista y María Pontevedra le tienden la mano, señor Lores. Ambos están más preocupados por lo que va a suceder a partir de mayo que por las necesidades reales del Concello de Pontevedra. Es curioso cómo el Partido Socialista nos pretende lavar su imagen aquí con 100.000 euros y Marea de Pontevedra mostrando su apoyo a los trabajadores por un lado y por el otro presentando su apoyo incondicional a los presupuestos que usted presenta. Señor Lores, yo se lo voy a decir claramente.
en 20 años, en materia de personal, es usted un auténtico incompetente. Un auténtico incompetente. Tenemos un proyecto organizativo y una RPT del año 1999. Un proyecto organizativo que usted, señor Lores, el Goberno de BNG, decía: o noso grupo non avala o proxecto organizativo que se trae porque entende que non se cumpre cos principios de racionalización, economía e eficiencia, que son principios que deben guiar el buen funcionamiento dun concello. Consideraban que esta organización estaba hecha a la medida del grupo del Partido Popular, que era quien la había redactado. Resulta que 20 años después, señor Lores, usted continúa con lo que usted acaba de describir desde aquella época, el proyecto organizativo del Partido Popular. No sé si decir que es el mejor proyecto que ha tenido aquí el Concello, porque ustedes no han hecho apenas ningún cambio, a no ser por alguna esfera de las que a ustedes les gusta tener bien considerada. Señor Lores, 2 años llevamos enquistados y con los servicios municipales colapsados. Todo esto lo pagan los vecinos de Pontevedra. Lo pagan en la tramitación de los expedientes, la tramitación de las licencias y, sobre todo, también lo pagan económicamente con las numerosas sentencias en contra del Concello de Pontevedra que usted está perdiendo mes tras mes. Me preocupa seriamente usted, señor Lores, me preocupa su gobierno. Usted tiene... Por aquí las asociaciones sindicales están pidiendo continuamente que vaya usted y se siente con ellas, que negocie con las asociaciones sindicales. Pero usted se preocupa más de ir ahora a su nuevo cometido, ¿no?, que es ir de tertuliano. Ahora usted se dedica a ir de tertuliano por España adelante, viajando en avión. Y claro, uno tiene mal de altura. Uno cuando va a esas alturas no tiene conciencia de lo que pasa aquí en Pontevedra. No tiene conciencia de lo que pasa en Monteporreiro, de lo que pasa en Mollabao, de lo que pasa en el barrio de La Seca y en tantos otros barrios que usted tiene abandonados y parroquias. Usted, señor Lores, en el año 2015 también se comprometió a llegar a un acuerdo para tener un nuevo proyecto organizativo. Usted faltó a su palabra. Y si no llega a ser por movilizaciones de la policía local, aquí seguimos sin negociación, sin proyecto y sin RPT. Ellos fueron los impulsores de que usted reaccionase, señor Lores. Qué curioso también, ¿no? Qué curioso que usted, señor Lores, nos decía aquí en el año 99 que entendían las legítimas aspiraciones de los funcionarios. Así lo manifestaron en la comisión de la época, en la que entienden que se debía equiparar con los funcionarios de los otros concellos en la misma medida en la que ustedes apoyaban claramente los incrementos efectuados de específicos y de complementos de destino, pues consideran que es de justicia para ellos. Qué hipocresía, señores. Qué hipocresía cuando ahora no atienden ustedes las demandas de la policía local en cuanto a la equiparación. Ya le ha dicho nuestro compañero de María Pontevedra, en el compañero de corporación, hay que hilar muy fino aquí. La RPT que ustedes se encargaron en el año 2016, un año de incompetencia, señor Lores, para negociar con nadie. ¿Cómo es posible que de 5 organizaciones sindicales no haya llegado usted a un acuerdo con absolutamente ninguna? Y ya voy a rematar la intervención diciendo como lo empecé. PSOE y María Pontevedra. Por un lado apoyando a los trabajadores y por el otro lado apoyando los presupuestos. Esto no es coherente, señores. Usted, señor del PSOE, por 100.000 euros quiere lavar su imagen con los trabajadores del Concello, cuando usted es el primero que le ha ofrecido su mano en los presupuestos al señor Lores. Desde el Partido Popular vamos a apoyar la moción. Dialogue, señor Lores, de una vez con todas las organizaciones sindicales y saque adelante, por fin, una RPT
que bien merezca y reconozca a todos los trabajadores del Ayuntamiento de Pontevedra. Muchísimas gracias. Grazas. Señor Lejísima, ten a palabra. No, Borreite, espera un momentiño. Pide de novo. Ten a palabra, señor Lejísima. Moitas gracias. Bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, mostrar o meu respeto e consideración con todo o persoal que presta servicios para o Concello de Pontevedra, como tamén para a Xunta de Persoal e os seus representantes. Como respeto tamén as distintas manifestacións en contra deste concelleiro, tanto as peticións dos delegados da Policía pedindo a dimisión, como abucheándome cando chego ao Concello nas concentracións que fan diante. Digo isto, que asumo e respeto todo eso, porque este concelleiro é o responsable da negociación e non o señor Lores. Eu comprendo que os partidos da oposición que veñan aquí suscribindo as palabras do señor Fernández e que non vou a repetilas, porque algunha da argumentación iba a comentala eu con respecto á propia moción. Me comprendo que hai expectación, hai público e é un tema fácil para sacar o aplauso, fácil para criticar a oposición. Eu, hasta hai os primeiros 6 anos que fui un concelleiro de persoal, realmente as cuestións de persoal que o goberno municipal traía a pleno iba sacando sin ninguna intervención casi por parte da oposición. Últimamente non é así. Pero, bueno, entrando no que é na moción en sí, non é a primeira vez que ven esta moción, isto xa ven outra vez. E por parte deste concelleiro, vai a seguir negociando co estudio do RPT. Non vou entrar no que na... Non é o que vou entrar... Disculpe un momentiño, por favor. O público, a ser posible, como é a súa obriga, que garde silencio e que respete as intervencións. Ben, non vou a entrar ao que é no contido da moción en sí, simplemente lle pediría ao autor dela, ao señor Rei, que se ilustre en canto ao organigrama actual que hai e o que había no 99. Non ten nada que ver nin a relación de postos actuais, tampouco. Isto é unha cuestión porque o que é a administración non é algo estático, sino algo dinámico que se vai mudando co paso do tempo e en función das necesidades. E en canto ao estudio da Universidade de Vigo, está a disposición de vostede no servicio de personal para que o vexa, para que lle bote unha ollada, vexa as distintas valoracións, incluso unha representación sindical presentou un escrito pedindo a emenda á totalidade, a retirada de todo, entón valorio vostede se servía ou non para algo. Pero, en fin, este concelleiro non está aquí para facer cuestión desto, e non sei se vostede na intervención anterior, señor Rei, cando referido aos orzamentos, falaba de que se fará para o ano que ven os verdadeiros orzamentos, non pretendería que tamén isto se deixo para aquela, esta negociación, supoño que non. Supoño que aí non estaba encollido. Finalmente indicar que imos a votar a favor da moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor García Lejísima. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Bueno, honralle ao señor Lejísima esta petición de disculpas. Creo que pediu disculpas. Agradezolle tamén o ton que empregou e o sentido do voto que anunciou. En todo caso, convén recordar que a dinámica de recortar o poder adquisitivo iniciou un goberno de Rodríguez Zapatero coa baixada do 5% dos salarios e a posterior conxelación, e que a xogada completou un goberno de Mariano Rajoy consolidando iso e suprimindo ademais a paga extra de 2012.
non parece, segundo as centrais sindicais, desde 2010 a perda de poder adquisitivo aproximase ao 14,5% de media para todos os traballadores. Non parece, por tanto, abondo para compensar esa perda de poder adquisitivo e, por tanto, para apazugar aos traballadores o conflito no Concello de Pontevedra, eses 100.000 euros a maiores dos que se falou aquí, tamén aproveitando non que o Pisuerga pasa por Valladolid, sino que o Lérez pasa por Pontevedra. En todo caso, na actualidade, o certo é que ningunha organización sindical amosa o seu apoio a este estudo da RPT, e a esa oposición súmanse colectivos como a Policía Local, que ven mantendo movilizacións desde 2016, sen que o alcalde tomase a iniciativa de recibir ou mediar para buscar unha solución pola vía da negociación. E a isto débeselle sumar a petición, por un lado, de dimisión pública do concelleiro responsable, recolle a prensa local do día 26 de abril deste ano, as numerosas demandas en materia persoal que o Goberno do Concello ven perdendo nos xulgados, o malestar crecente dos traballadores que, sen dúbida, repercute no servizo público que prestan e nas relacións internas e a continua aposta pola privatización de servicios que dá como resultado un cadro de persoal afastado da dimensión que requeriría o Concello. Moitas grazas, señor Rei Núñez. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, está claro, está clarísimo. A culpa é de Zapatero. Non podía ser outro xeito. A culpa é de Zapatero, non? Pero bueno, en todo caso, probablemente, si Marea e Partido Socialista empuxasen na mesma dirección, probablemente, non o sei, igual se tivera conseguido arrancar todavía máis dentro do orzamento, probablemente, por unha simple cuestión numérica, señor Rei, por unha simple cuestión numérica, probablemente, non o sei, pero bueno, aí queda a idea, non? Igual se podrían facer as cosas de outro xeito. E vou ser moi breve, vou acabar, non? Simplemente decir que a veces é mellor estar calado que falar e descubrir a ignorancia do que fala. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Se non hai máis intervencións, sométese... señor Rei Núñez, ten a palabra. Usted perdone. Parece que o señor Fernández estaba mirando o seu espello ahora que con isto que dixo, non? No, bueno, en todo caso, saíndonos un pouquiño do espírito navideño, e para rematar, quería dicir que teñen problemas moi graves en bombeiros e marchaselles o que gañou a praza de xefe. En a policía local, onde lles gusta funcionar pola vía do ordeno e mando, acumulan sentenzas perdidas polas que temos que pagar todos. Está o caso tamén da resolución do contrato de externalización na Sociedade de Turismo de Pontevedra, que iso levou ao despedimento das 3 traballadoras que prestaban os seus servizos a través dunha ETT na Casa da Luz, unha delas tras máis de 9 anos exercendo ese traballo e a outra estando embarazada. E a guinda do pastel chegou a semana pasada coa demanda por acoso laboral presentada contra a súa forma de gobernar o persoal do Concello, en particular contra unha concelleira do Grupo de Goberno. Sométese o asunto á votación. Votos en contra da proposta de Marea Pontevedra? Ningún. Abstencións? Ningunha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte do orde do día.
Punto número 9 da orde do día. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre un plan para a atracción de empresas. Señor secretario, ten a palabra para ler o ditamen da comisión. No. Pardo. Mariscal Pardo de Cela. La 7. Ai, que me traguei. Usted perdone. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno a completar a urbanización do tramo excluído na rúa Mariscal Pardo da Cela. Señor secretario, ten a palabra. Gracias, señor presidente. A Comisión de Mobilidade, Infraestructura e sobre Servicios, en sesión do 11 de decembro de 2018, por unanimidade dos membros da Comisión, ditaminou favorablemente dita proposición. Moitas grazas, señor secretario. Señor Martín González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Señor Lores, tuvimos conocimiento de que se iban a ejecutar obras de humanización y plataforma única en las calles Virgen del Camino, Eduardo Pondal y José Casal, y un tramo de la calle Mariscal Pardo de Cela en septiembre del 2007 en la Comisión de Movilidad. Quien les habla ya advirtió de la precisión que quiero hacer ahora, pues en el plano que se nos presentó aquella fecha no figuraba un tramo de la calle Mariscal Pardo de Cela y así quedó constancia en el acta. Se nos dijo de aquella, por el concejal responsable, que aducían falta de presupuesto para ejecutarla. Señor Lores, esto sí que no lo habíamos visto nunca. Nos parece una auténtica chapuza y una actitud muy irresponsable efectuar obras de mejora en calles, pero dejar mitad de una misma calle, discriminando así a vecinos y comerciantes de la obra de reforma, esto sí que no lo habíamos visto nunca. Y máxime cuando posteriormente, estos meses, se anunciaron ustedes obras en otras actuaciones del centro, como es habitual en usted. Una reforma integral de la calle Virgen del Camino y de José Casal y parcial de Mariscal Pardo de Cela. Vecinos que se levantan contra usted, algo ya habitual, y que presentan un escrito al que nadie les hace caso y no responde. Simplemente cuando ya los grupos de oposición hacemos ruido y salimos a la calle mostrando nuestro apoyo, es cuando usted manda a su guardia para ofrecerles 4 monedas de chocolate para tenerlos contentos. Señor Lores, atienda a los vecinos de la calle Mariscal Pardo de Cela. No les engañe, no los margine y ejecute esas obras de humanización. El otro día, el concejal responsable en la Comisión de Movilidad incluso faltó a la verdad diciendo que ya estaba el proyecto en contratación. Quien le habla fue al Departamento de Contratación y allí no consta ningún proyecto nuevo de mejora ni de reforma del tramo pendiente de la calle Mariscal Pardo de Cela. Por tanto, hoy nos sorprende una noticia un tanto engañosa, ¿no?, al leerla, porque viene como a decir que el Gobierno local acometerá, incluso se atreve a decir fechas, antes de que finalice el año, a la par la reforma pendiente de la calle Mariscal Pardo de Cela. El tramo que sale hoy en prensa, tal y como sale reflejado, es una tomadura de pelo a los vecinos, porque en ningún caso se acomete las mejoras que se están haciendo en la propia calle y en las calles que ya están ejecutándose. Entonces, señor Lores, atienda a todos los vecinos de la calle Mariscal Pardo de Cela y ejecute las obras tal cual se están ejecutando en Virgen del Camino y José Casal. Muchísimas gracias. Señor Gómez Junqueira, ten a palabra. Moitas grazas outra vez, señor alcalde. Outra vez, moi bons días a todos e a todas. Ai, señor Martín, preocúpame de verdade o seu futuro. Mire, preocúpame varias cousas do que dixo vostede. Vou intentar, non vou poder responder a todas para non alongarme demasiado. Dixo que tomaron coñecimento dunhas obras de humanización. Non sería por este concelleiro, ni por este grupo, porque, como ben lle dixemos na comisión aos seus compañeiros, gustaríanos que non puxese aí obras de humanización para poder votar a favor, como imos facer desta moción. Humanizar, aínda que sexa un termo discutido, vostede debería sabelo, que creo que é arquitecto, significa reducir a escala humana. E a rúa Pardo de Cela xa ten escala humana.
Non hai que facerlle obras de humanización. Haberá que facerlle obras, pero non de humanización. Vale? Pero, bueno, igual que tampouco hai obras de humanización en todo aquel ámbito. Pero preocúpame máis esa emenda de totalidade que lle fai vostede ao seu partido. A ver, a Rúa Pardo de Cela precisa reparacións. Hai que facer ali algunhas cousas. De feito, vanse a cometer algunhas obras. Pero é unha obra que executou o Partido Popular cando tiña a alcaldía do Concello de Pontevedra. Igual que, como dixen antes, referíndome a Manuel del Palacio, a cidade construímola entre todos, entre todas, e ao longo do tempo, vale? Tampouco diga vostede que é un desastre, que ao mellor, despois chega a maio, igual ten vostede algún problema. Non é un desastre de rúa. De feito, ten unha constitución semellante a da Avenida de Vigo, desde onde se pode ver este treito, que se lleva a facer agora a reparación. Nada máis, de acordo co que se pactou ali coas veciñas e cos veciños, imos reparar este treito da Rúa Pardo de Cela e, por suposto, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señor Martín, quere volver a intervir? Sí, gracias, señor alcalde. Muy brevemente. No se preocupe usted por mi futuro, que yo ya me preocupo del mío, señor Xunqueira. Mire, vamos a ver, humanización, los medios locales, en varios artículos de prensa, todos emplean la palabra humanización. La palabra humanización hoy en día es una palabra de vanguardia cuando se hacen intervenciones urbanas en cualquier ámbito de cualquier ciudad. Entonces, no vaya usted a priorizar la moción posiblemente por emplear ese término. Mire, en las calles aledañas se ha hecho una renovación o se está haciendo una renovación integral de las calles. Se está renovando los servicios de agua, los servicios de saneamiento, los servicios de telecomunicaciones, la red de gas. Se está adecuando una nueva iluminación. ¿Usted todo eso lo va a hacer, señor Lores? ¿Eso es lo que dice su concejal que se va a hacer en este tramo de Mariscal Pardo de Cela? ¿Va a renovar todos los servicios como tiene la propia calle o la calle Virgen del Camino? Porque lo que ya sí es evidente es que allí hay los restos de una grúa, que tampoco en 10 años que lleva allí ustedes han gestionado nada, ni han hecho nada para quitarla, con el consiguiente daño estético para todos los empresarios y comercios que hay allí en esa calle, que aunque no sean muchos, pues también hay que tenerlos en cuenta. ¿Y qué les va a decir? ¿Les vamos a quitar un jardín que actualmente es un estercolero con excrementos de perros, que nadie limpia, por cierto? Y aquel solar también abandonado que han limpiado los propios obreros para guardar la maquinaria. ¿Eso es lo que usted le va a decir? ¿Le va a dar a usted a una calle dos tratamientos? ¿Un tratamiento calle Virgen del Camino, un tratamiento Avenida de Vigo? ¿Usted le está tomando el pelo a los vecinos de esa manera? Mire, señor Lores, yo no sé si usted tiene conocimiento de ello, pero los vecinos han presentado un escrito a finales de octubre y en el que tenemos aquí como cuatro hojas con firmas de todos los vecinos. Y lo que usted le está diciendo es que les va a quitar un jardín, que les va a poner 2 plazas de servicios y hacer la gestión para quitar la grúa. Esa es la tomadura de pelo que usted le está diciendo, señor Lores, a los vecinos de la calle Mariscal Pardo de Cela. Y encima, faltando a la verdad. Porque usted mismo, señor Gómez Xunqueira, dijo que esa reforma necesitaría de un nuevo proyecto. Y usted en la Comisión de Movilidad dijo que ese proyecto ya estaba en contratación desde hace un tiempo. Y usted falta a la verdad. Y si usted falta a la verdad, es un mentiroso. Usted falta a la verdad a los vecinos. Usted miente. Y el responsable es quien le deja mentir, que es el señor Lores. Entonces, usted sí que tiene que estar preocupado cuando vaya a la calle, no vaya con una limosna, no vaya con una limosna y vaya a la calle a darle los servicios integrales de agua, abastecimiento, telecomunicaciones, red de gas, iluminación y el mismo tratamiento del firme de la calle. Muchísimas gracias. Gracias, señor Martín. Señor Gómez Xunqueira, pasamos a outra cousa. Votamos esta moción, votos en contra da moción, ningunha, abstencións, ningunha, votos a favor, apróbase por unanimidade. Ben, entón, me traguei un par de mocións. Punto número 8, ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da moción conxunta do Grupo Municipal de Marea Pontevedra Mixto de Ciudadanos instando a formular un rexeitamento de emisario submarino da estación depuradora de aguas residuais dos Placeres, Lourizán, presentado pola Xunta de Galicia actualmente en fase de alegacións. Urxencia dase por aprobada e ten a palabra
Pois, quen ten a palabra? A señora Moreira. Moitas grazas. Nesta proposición que presentamos conxuntamente con Ciudadanos, recollemos non máis que a petición dos veciños de Lourizán sobre o rexeitamento emisario submarino da estación depuradora de aguas residuais do Placeres, presentado pola Xunta de Galicia. No pleno de outubro, aprobamos neste pleno por unanimidade unha declaración conxunta rexeitando a ampliación de Adar dos Praceres. Tamén aprobamos por maioría a nosa proposta que inclúe, entre outros puntos, a de instar a Xunta de Goberno local a activar, dende a Asesoría Xurídica do Concello de Pontevedra, todas as vías legais e xurídicas encamiñadas a loitar contra esta ampliación e solicitar de Costas non autorice a ocupación destes terreos. A Xunta de Galicia vende a anunciar que atrasa a ampliación hasta o ano 2023, pero agora o que máis preocupa a veciñanza é o proxecto do novo emisario submarino, porque este suporía unha ocupación de 1.300 metros cuadrados de dominio público marítimo terrestre, e porque isto supón a primeira fase dunha ampliación posterior. Entendemos e compartimos a preocupación de Lourizán. En relación co proxecto do emisario submarino, en fase de alegacións, se contestar aínda as que foron presentadas pola veciñanza, entidades sociais, concello, partidos políticos, a Xunta de Galicia anunciou no Diario Oficial da Unión Europea para a próxima licitación. A Xunta xa incluíu orzamento para esta obra para o próximo ano. No entorno do emisario proposto existen un total de 49 bancos marisqueiros e sobre moitos deles produciránse afeccións de importancia, non só pola incidencia dos vertidos, senón pola obra de construción do mesmo emisario. Durante todo o proceso de instalación do emisario, terán que paralizarse as tarefas de marisqueo, o que vai a ter unha evidente repercusión económica sobre o sector. Tamén nos falan de que existen elementos patrimoniais a menos de 500 metros de actuación, como o Colexio do Sagrado Corazón, a Igrexa de Lourizán, a Escola de Pescadores. Estes edificios teñen interese cultural e arquitectónico e están intimamente ligados á historia da parroquia de Lourizán. Con respecto ás vivendas existentes no lugar do Cabo, na Praza dos Praceres e nas vivendas da Estrada Vella, poderán sufrir danos e molestias mentras estén coas obras, pero ao rematar o espazo visual vai a ser moi importante porque van a perder as poucas vistas que lle quedan. Esta instalación terminaría por illar a Praza de Praceres do Mar, eliminando a única fachada litoral existente. Supón unha ocupación de 1.300 metros cuadrados de terreros, con construción de máis de 7 metros de altura, é dicir, cun impacto paisaxístico severo. Ante esta situación, en nome da veciñanza de Lourizán, se presenta esta proposición, solicitando que o Pleno do Concello rexeite o anteproxecto do emisario submarino presentado pola Xunta de Galicia, actualmente en fase de alegacións, que se remita este acordo á Xunta de Galicia e ao Ministerio de Transición Ecolóxica. Instar a Xunta de Goberno local a que lle solicita a Xunta de Galicia que proceda a retirada do proxecto do emisario submarino polos motivos expostos. Instar a Xunta de Goberno local a que lle solicita ao Ministerio instar a Xunta de Goberno local a que faga fronte a este proxecto por dúas vías, a través da vía administrativa da Xunta e tamén contra a decisión de Costas, en caso de que finalmente autorice a concesión, e tamén pola vía xudicial ata as últimas instancias. Non somos conscientes de que a construción dun novo emisario implica directamente a ampliación da depuradora. Establécense nos pregos que neste emisario se conectará ao efluente da futura Edar. Se todos e todas estamos de acordo con non ampliar a Edar, tamén debemos amosar o rexeitamento a este proxecto e posicionarnos cos veciños de Lourizán. Nos preocupa que a Xunta de Galicia, sin ter en conta as alegacións presentadas
anunciara con tanta premura o pasado mes no Diario Oficial da Unión Europea a información previa do contrato que inclúe a elaboración do proxecto construtivo e a execución da obra de cámara de carga, a estación de bombeo emisario e o propio emisario submarino. Na zona de Recheos de Praceros, nas inmediacións do bombeo actual, e dando unha data xa estimada de publicación do anuncio de licitación para 11 de marzo de 2019. Recordemos que a construción das obras desta cámara de carga, estación de bombeos e conexións se empraza no proxecto sectorial para o asentamento industrial de Lourizán como unha zona de equipamento e servizos, polo que non se encadra dentro dos usos permitidos. Por outra banda, ao estar situadas na zona de dominio público marítimo terrestre e na zona de protección da estrada PO11, deberá contar coas autorizacións correspondentes. Mediante a aprobación desta proposición, din os veciños e veciñas que dará máis clara cal é a postura deste Concello respecto ao proxecto do novo emisario submarino e sobre a estrategia que se debe seguir. Moitas grazas. Gracias, señora Moreira. Señora Rey Martínez, tiene la palabra. Gracias. Una nueva estación de bombeo para un emisario contemplado para unas futuras instalaciones no tiene sentido por las siguientes consideraciones. Primero, no estamos de acuerdo con la ampliación de la EDAR en el emplazamiento actual, tal y como acaba de explicar la señora Moreira. Estamos a favor de mejorar la eficiencia de las instalaciones actuales por la vía de segregación de las aguas pluviales y las residuales urbanas, así como la ampliación y optimización de los procesos actualmente existentes, incluso incluyendo alguna etapa más, sin aumentar el espacio ocupado y a medio plazo cambiar la ubicación de la EDAR. Tercero, el emisario existente cumpliría sus funciones si la operación de la EDAR fuese eficiente, lo que incluye la eliminación de nutrientes y de coliformes. Por tanto, a no ser que esta maniobra sea para lavar la cara ante Europa, a la que hay que informar periódicamente, sigo sin entender la necesidad de este nuevo emisario. Muchas gracias, señora Rey. Señor Agustín Fernández González, tiene la palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós vamos a votar a favor desta moción, que non aporta gran cousa, que xa se aprobou aquí noutros plenos, a pesar da longitude da moción, non? Pero o Partido Socialista reitera que está en contra de calquera ampliación da actual EDAR dos Praceres. Por tanto, na medida en que se poida intuir que o anteproxecto plantexado é un avance para proceder a unha futura ampliación, nós rexeitamos absolutamente calquera ampliación da EDAR dos Praceres. Pero non estamos nin a favor nin en contra de un novo emisario submarino. Non creo que ese sexa o problema. Porque se estamos en contra dun novo emisario submarino, quere decir que os firmantes da moción están a favor do actual emisario submarino, porque nós estamos en contra do actual emisario submarino. O actual emisario submarino é unha barbaridade. É unha barbaridade. Entón, non é un problema de emisario submarino, é un problema de ampliación de EDAR. Dando, creo que a solución non pasa pola proposta de resolución que traemos hoxe aquí, pero, bueno, se isto tranquiliza aos veciños no sentido de sentirse apoiados polo Partido Socialista nas súas xustas reivindicacións para que a EDAR non sexa ampliada non ali, non nos terrenos nos que pretende o anteproxecto, sino en ningún terreno, para deixarlo ben claro, en ningún terreno, se isto sirve para tranquilizar os veciños, pois non temos ningún problema en votar a favor desta moción. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Fernández González. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, buenos días a todos. El compromiso del Partido Popular Local de Pontevedra y de su presidente, Rafael Domínguez, en contra de la ampliación de la depuradora de Lourizán está vigente. Me he opuesto a la ampliación y sigo haciéndolo. Eso no quita que tengamos un problema muy grave en la ría. Tenemos una ría contaminada, el alcalde es uno de los máximos responsables y aquí lo que se está viendo es que se dedicó a ir contra empresas que decían que contaminaba y lo que nos dice Europa es que lo que contamina son E. coli, que son de las heces de los ciudadanos de Pontevedra.
El gran problema de la ría y que tenemos ahora es que está contaminada, está profundamente contaminada. Nosotros estamos sujetos a tener una de las sanciones más elevadas de la historia de la Unión Europea por parte de Europa porque la ría está contaminada. Y no nos dice que son las empresas, que todo puede contribuir, nos dice que son el E. coli. Y ese E. coli en un futuro va a poder venir a cerrar playas, imagínense lo que significa para el turismo, o a cerrar bancos de marisqueo. Por lo tanto, ahí hay que hacer algo. Mi compromiso contra la ampliación es firme, lo mantengo y lo reitero, pero eso no quiere decir que este emisario esté mal. Desde nuestro punto de vista, el emisario es pertinente para la ría y para los pontevedreses y los concellos limítrofes. Este emisario, lamentablemente, afecta de forma parcial, no como la ampliación, a la parroquia de Lourizán, cosa que lamento profundamente, pero es necesario y pertinente para avanzar en el saneamiento de la ría. Asimismo, probablemente en unos meses vendrán aquí a decir si se va a estar a favor o no de las mejoras dentro y que no afecten al tamaño de la depuradora. Y en ese caso nosotros decimos que estamos a favor de todas las obras que se hagan por mejorar la depuración y que no afecten a los límites de la depuradora actual. Yo creo que lo que podemos hacer en este caso es traer propuestas, y ya lo hizo una vez el Grupo Ciudadano y nosotros las votamos a favor, propuestas para la parroquia de Lourizán. Podemos traer propuestas que el alcalde, que lleva 20 años aquí y que no ha hecho demasiado por Lourizán en los últimos años, podría, pues, por ejemplo, crear parques públicos. Por cierto, el PSOE votó en contra del Parque de la Dignidad en las enmiendas del Grupo Marea. Podemos traer aquí la mejora del Pazo Lourizán, la creación de espacios deportivos, la mejora generalizada de un barrio, y yo lo que creo es que todavía tenemos un barrio que en muchas ocasiones está con falta de cuidados y de limpieza por parte del Concello de Pontevedra. Entonces, entendemos que el emisario perjudica parcialmente al barrio de Lourizán, lo lamentamos, entendemos que hay que hacer una actuación urgente en la ría y lo que proponemos desde el Grupo del Partido Popular es mejoras en el barrio desde el Concello que se pueden acometer, mejoras importantes en el barrio, pues lo que he dicho de este foro, incluso yo creo que se había traído al Pleno aquí, mejoras en cuanto a la imposición, la carga impositiva para los vecinos. El Partido Popular está en contra de la ampliación, pero en este caso vamos a votar en contra de este emisario. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora da Silva, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. É que acabo de levar un chasco, porque íbamos tamén cunhas unanimidades estupendas, eso do espírito. Ai. Vai outra vez. Nada, o do espírito navideño está claro que non vai ben hoxe, Pois eso, eu acabo de levar un chasco, porque eu decía, bueno, estamos aquí con unhas unanimidades nas mocións estupendas, e nunca pensei que esta non fose a sair por unanimidade, a verdade. Pero bueno, que lle vamos a facer? O grupo do BNG, o Goberno Municipal, vai apoiar esta moción en coherencia con outros acordos plenarios que xa se teñen adoptado neste pleno e, ademais, en coherencia co que os informes dos técnicos están remitindo á Xunta de Galiza nos distintos trámites aos que se está sometendo este novo emisario. En primeiro lugar, informouse que non está de acordo co planeamento urbanístico, ademais que xenera moitos conflictos e moitos problemas porque o punto de vertido, o punto final do emisario non está de acordo nin os concellos, nin o sector, nin ninguén, que non entendemos porque se o emisario actual, que é certo con a catástrofe, non sirve porque o vai poder usar ENCE despois, porque se é malo, é malo, pero que o ENCE despois é xa absolutamente esperpéntico. Neste novo trámite que está facendo a Xunta de Galiza declarando de interés xeral, unha obra de interés xeral o emisario e sometendo novamente a información, remitiuse ao Concello de Pontevedra que emitise informe sobre este novo trámite, informe que ten que estar fundamentado sobre se está de acordo ou non con este novo emisario. Este informe xa se lle remite, porque para o Concello de Pontevedra remata o plazo de luns para este informe, despois continúa o plazo de alegacións. Este informe saiu hoxe para a Xunta, no que se informa desfavorablemente
esta obra do novo emisario, reiteramos o incumprimento co planeamento e, ademais, recordamos a Xunta de Galiza o acordo unánime do pleno pasado da corporación, na que esta corporación, por unanimidade, acordou que os terreos onde está previsto a cámara de carga e onde se conecta ese emisario fosen destinados a un parque, a unhas instalacións deportivas. Polo tanto, habendo ese acordo unánime da corporación, o lóxico é que se lle remita e iso está radicalmente en contra de que nese mismo espazo se faga a conexión do emisario e a cámara de carga. Isto xa está trasladado á Xunta de Galiza e a nosa voto vai ser favorable e, lóxicamente, de salir aprobada esta moción, tamén se lle dará traslado á Xunta de Galiza desde o Goberno Municipal para que o teñan en conta no plazo no que están como un argumento máis da fundamentación do Concello de Pontevedra en contra da obra deste emisario. Polo tanto, lamentamos que non haxa, que se rompese a unanimidade neste punto e, eu pensaba que reconsidero porque o papelón é grande e íbamos co do espírito navideño, parecía que a cousa iba ben. Se están en contra da ampliación de Dar, se están a favor de que aí se faga ese equipamento, voten a favor da moción. Moitas grazas, señora da Silva. Señora Moreira, ten a palabra. En principio, agradecer aos demais grupos que votan a favor, non así o Partido Popular, que agora parece que vai dando a cara e que ata agora únicamente o seu apoio foi de postureo e de evitar que a veciña. Moitas grazas, señora Moreira. Non acabou. Pois déalle outra vez aí, porque isto se foi. Aí vai. Vale. Tampouco os veciños están pedindo melloras ni contraprestacións. Non, están reclamando un terreo que é deles e que non queren nada a cambio. Non estamos buscando cambios, están buscando que ese terreo non se utilice. Como ben dixo a Carme da Silva, hai un emisario que está dentro da propia actual e que se vai utilizar por Ence. Por que non para esta? Se non vai haber ampliación, como dixemos. A parte, nos preocupan moitísimos riscos medioambientales. Existe un cambio climático. Estamos vendo como ano a ano se está inundando a autovía de Marín. Esta estrada leva inundándose no que va de este outono e inverno en máis de 4 ocasións. E a depuradora está a nivel da lámina de auga. O risco de que alcance a depuradora podería ser un desastre natural con consecuencias irreparables nunha ría que xa está moi afectada. A que deberemos aspirar é a protexernos o litoral e ir retirando infraestructuras. Non o estamos a facer ben e de seguro que no futuro nos arrepentiremos. Pero na memoria de moitos veciños e veciñas quedan os nomes dos responsables que xamais se esquecerán das desfeitas realizadas unha tras outra dende hai 60 anos. No DOGA deste 26 de novembro se somete de novo a información pública deste anteproxecto para o novo emisario, para os efectos do trámite urbanístico, sobre solicitudes de concesión de ocupación de terreos de dominio público marítimo terrestre, onde figura que a Administración Urbanística competente emitiu informe perceptible sobre a compatibilidade urbanística de actuación, poñendo de manifesto a non adecuación do anteproxecto co planeamento urbanístico vixente. Neste emplazamento non se contemplan os usos pretendidos. Aínda así, a Xunta de Galicia levou isto a Europa. Sería moi contradictorio que neste pleno se fixese unha declaración institucional rexeitando esta ampliación da DAR, onde todos nos sumamos a mesma. E agora non rexeitemos esta obra porque pode supoñer o inicio desa ampliación que todos rexeitábamos. E tamén garantir a súa protección para disfrute público dos veciños e veciñas, que é o único espacio do litoral que lle queda nesta zona. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Moi brevemente, señor alcalde. Señor Domínguez, para avanzar no saneamento da ría non só hai que mellorar o emisario submarino, que ao mellor sí, non sei, pero ao mellor sí. O que hai que mellorar é a depuración das aguas residuais.
O que hai que mellorar é o funcionamento da EDAR, porque o que sale por esos ecólisos que usted se refiere, que salen polo emisario submarino, son consecuencia de que a EDAR non funciona como ten que funcionar. E aí hai unha responsabilidade que se chama Xunta de Galicia. O problema non é un problema de que haya que cambiar o emisario, senón o problema é que o que sale é o que sale. E sale así porque a depuradora non está funcionando e hai uns responsables. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Se non hai máis intervencións, sometes un punto a votación. Votos en contra da proposta, ningún, perdón, 7. Abstencións, ninguna. Votos a favor, apróbase por unanimidade dos concelleiros. Maioría folgada dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 9. Ratificación da súa inclusión por urxencia e aprobación no seu caso da proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o plan de atracción de empresas. Señor, bueno, xa está a urxencia sobreentendida, que ten apuro e ten a palabra o señor Domínguez Artimio. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, Pontevedra económicamente se está muriendo y su máximo responsable, el alcalde Lores, se niega a verlo. Pontevedra empezó el año con la tasa de desempleo más elevada de las 7 ciudades gallegas. Somos la segunda ciudad que menos empresas crea en cada trimestre y todos los parámetros económicos que vemos y observamos y en los que nos comparamos son pésimos. Pero además es que los pontevedreses, algunos hemos visto con pena, otros han visto con alegría, cómo recientemente una empresa como el Nosa cierra las puertas en nuestra ciudad y se va a otra ciudad. Concretamente la recogen con los brazos abiertos en Cantabria el presidente en la ciudad de Torrelavega. Estoy hablando de 150 empleos, estoy hablando de 150 familias, estoy hablando de 55 millones de euros que se van a invertir en Torrelavega y no aquí. La ciudad de Pontevedra carece de referentes empresariales significativos en comparación con otros lados y esto se produce por dos motivos fundamentales. La beligerancia que el alcalde tiene con las empresas que tenemos aquí y la indiferencia con la que trata a las empresas que quieren venir. Desde el Partido Popular entendemos que a lo largo de la historia las ciudades que han crecido son aquellas en las que el crecimiento económico las ha activado y las ha ayudado a su desarrollo habitual. Ha sido así a lo largo de la historia y va a seguir siendo. Y Pontevedra, por imposible que parezca, se está convirtiendo en un mero satélite de Vigo. Y a mí me duele profundamente. Pontevedra en los últimos 20 años ha perdido importancia geopolítica, sin duda, que alguien piense en Pontevedra hace 20 años y piense ahora. Pontevedra ha perdido importancia económica con respecto a Vigo en los últimos 20 años, sin duda, y desde luego Pontevedra ha perdido en los últimos años el liderazgo que se le sobreentendía como capital de provincia. Estamos dejando que Pontevedra se muera poco a poco, estamos viendo que Vigo despega y estamos viendo que todos los centros de decisión que teníamos en Pontevedra se están desplazando a Vigo, que se va a convertir poco a poco en la capital de facto. Tenemos además un alcalde que, como decían los vecinos de Mollabao, se pavonea y presume de no coger el teléfono a las empresas. Empresas como IKEA que, por los estudios que he podido ver, generan 450 puestos directos y además generan un efecto positivo en el comercio local porque la gente, cuando va a IKEA, se desplaza después a la ciudad. Pero además de pavonearse, yo les hago una pregunta. ¿Dónde se va IKEA? A Pontevedra no. ¿Dónde va? A Vigo. Estamos dejando que las empresas de Pontevedra se vayan a Vigo. Por lo tanto, lo que estamos haciendo es que un alcalde se pavonea de que las empresas no vengan y estamos dejando que los puestos de trabajo se vayan a otro lado. Pero además, estamos en una dicotomía que el BNG no consigue explicar. Por un lado, el alcalde había dicho y ha dicho recientemente a los periodistas locales que él no tiene nada que ver con la salida del Nosa de la ría de Pontevedra. Pero, sin embargo,
dice que es una decisión empresarial. Pero, sin embargo, hace un año decía: loitarei con todas as miñas forzas para que el Nosa non se consolide na ría. Por lo tanto, o mentía antes o miente ahora. Hace un año decía que luchaba con todas sus fuerzas para que la empresa se vaya, para que 150 familias se vayan, para que la actividad y el trabajo se vayan a otro lado, y hoy, como estamos cerca de las elecciones, ya lo que dice es que él lo que quiere es que son decisiones empresariales en las que no tiene que ver. Yo, si lo pudieses aclarar, sería fantástico, si lo pudiese aclarar el señor alcalde. Bien, y yo lo que tengo que decir aquí, que en el momento en el que se cierra una empresa, en el momento que decenas de familias se van a la calle, en el momento en que decenas de personas tienen una incertidumbre absoluta, nosotros lo que teníamos aquí es una concelleira de promoción económica que celebraba una fiesta porque familias se iban a la calle, una fiesta porque la gente lo pasaba mal. Yo no me imagino a la concelleira de promoción económica de Coruña celebrando que Alcoa cierre sus puertas. Por lo tanto, yo lo que creo que fue una falta de respeto, yo lo que creo que mientras la gente tenía incertidumbre, el Concello aquí se lavaba las manos, y por eso tenemos los datos económicos que tenemos año tras año, que son absolutamente tristes para la ciudad y que están llevando un declive sin igual, vea por donde se vea. Muchas gracias, señor alcalde. Buenos días. Gracias, señor Domínguez. Non se preocupe usted que a Conselleira de Promoción Económica lle vai a contestar a usted toda a súa... Se lo agradezco profundamente. O seu, como podía decir? Se lo agradezco al a alcalde. súa demagoxia Me gusta que me llame demagogo. e o seu desconocemento, obviamente, de moitas outras cousas. Señora... Loitarei con todas as miñas forzas. Señora Moreira, ten a palabra. Gracias. Aínda que compartimos a súa preocupación pola falta de creación e impulso do emprego nesta cidade, non compartimos para nada unha exposición de motivos que justifica ter empresas que incumpra a legislación vixente en materia de sostenibilidade ambiental, degradando a ría. Empresas sí, pero que sexan sostibles económica e ambientalmente. Sí, con emprego digno de calidade, pero non a prezo de sepultar a riqueza do ecosistema da nosa ría. O sentido común di que non se debe permitir a instalación de industrias que non sexan responsables co medio ambiente. Igual que iríamos en contra de calquera empresa que vulnerase os dereitos dos traballadores e traballadoras. E, dende logo, non aceptamos instalacións sen ter en conta as afeccións que isto suporía para a veciñanza. A ría de Pontevedra en relación a este tipo de industrias é un claro exemplo de que non se debe facer. Creo que todos pensamos que estaría mellor noutro lado, sin dúbida. A degradación da ría, a perda de postos de traballos en sectores de marisqueo e pesca, en sectores produtivos, obras ilegais como as do Porto de Marín e unha política económica inexistente de poñer en valor o ecosistema natural que temos evidencia de que non todo vale. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Moreira. Señor Fernández González, ten a palabra. Bueno, esta é unha desas mocións que é fácil votar a favor, non? Porque non di nada, é tan xenérica que é fácil decir que sí. Total, que vamos a votar? Pues non... A curiosidade máis importante desta moción é que o partido e o candidato que van por aí dicindo que son alternativa e que incluso se ve como o próximo alcalde de Pontevedra, pois non acerta a indicar ni unha soa medida para poñer en marcha este plan de atracción de empresas. Iso resulta un pouco paradóxico, non? Porque ou se teñen medidas ou liñas mestras da actuación, ou falar así é tanto como decir aquel que cando non queremos que unha cosa salga adiante creemos unha comisión. Nós, evidentemente, non llevamos a indicar ao Partido Popular como ten que facer as cousas, alá cada quen coa súa estrategia, pero dá que moi sobrados de ideas non andan neste tema. A trampa que encerra esta moción é que pretende concentrar toda a responsabilidade sobre o Concello de Pontevedra, cando as políticas de fomento de emprego e de industria son competencias de carácter autonómico. Por iso votamos de menos un punto que inclúa exixirlle a Xunta que espabile. Digo eu, que faga algo. Seguro que se no goberno autonómico non estuvera gobernando o Partido Popular, estarían vostedes clamando tamén contra ese goberno autonómico neste asunto. Porque vostedes son moito de cambiar de idea.
Fíxese o papelón que están facendo vostedes agora co tema da transferencia da autopista a AP9, non? De ridículo en ridículo. E tampouco vamos a negar, porque é certo que desde este Concello se poden facer máis cousas para activar a economía da cidade. Cousas que se veñen facendo noutros concellos, pero vamos, se seamos máis serios e queremos ser alternativas, señor Domínguez. Nós sí que temos propostas, e nós sí que as truxemos a este pleno, e se aprobaron en pleno, cos votos incluso do Partido Popular. Propuxemos a creación dun cheque fiscal, propuxemos a creación da figura da iniciativa empresarial de especial interese, ou propuxemos a aprobación dun plan de comercio local con medidas concretas. E todas aprobaron, todas aprobaron. Porque creemos que as cousas deben facerse así, porque senón queda un pouco descolocado, non? Pero bueno, nós vamos a votar a favor. O único que lle pedimos é que na próxima vez se esforcen un poquinho máis. Moitas grazas, señor Fernández González. Señora Gulías Torreiro, ten a palabra. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Grazas, señor alcalde. Non sei, agardo non romper o espírito navideño, vou non intentar facer coas mellores intencións esta humilde concelleira chegada da comarca de Tabeirós para agradecerlle en primeiro lugar moitísimo esta moción. A verdade é que eu teño ya que agradecer pois vamos, con de verdade de corazón. E agradezo ya por un motivo básico que a min, bueno, pois eu xa o sospeitaba, pero que creo que vostede acaba de disipar todas as dúbidas, non? Cando vostede fala da economía da cidade, do emprego e demais, vostede ten na cabeza, eu tiña aquí preparado dúas palabras, ennosa, voulle engadir unha terceira despois da súa exposición, IKEA. Esa é a súa preocupación, verdade? 3 empresas particulares e 2 delas privilexiadas, verdade? Sí, son todas particulares, pero neste caso vostede emenda a súa moción falando de 2 en concreto, verdad? 2 particulares, ata aí estamos de acordo. E eu recoñézolle a parte astuta e perspicaz da moción, porque vostede acabase de decatar en 20 anos, cerca de 20 anos de goberno nacionalista e algún máis da oposición, verdad, que o BNG está en contra do mantemento del NOSA na súa situación. Acabamos de caer todos do guindo e nos demos conta, porque aparte foi un tema polo que pasamos discretamente. Nunca o mencionamos, intentámoslo levar a escondidas e as agachadas. E o millor queda algún pontevedrés que non o sabe, que é susceptible de que vostede o explique con todo o luxo de detalles. Pero aparte desa astucia sin igual, que eu lle agradezo, non? Porque de moita axuda explicar os programas políticos das formacións, por certo, compartimos posicións coa maior parte dos gobernos de cidades europeas, incluso con algún simpatizante seu tamén, Pero, aparte desa astucia, como lle dicía, vostede amosa valentía. E aí, oiga, de corazón, de verdad que é vostede un candidato valente. Porque vostede defende, como digo, os privilexios dunha empresa, verdade, a que outros ilustres membros do Partido Popular, ilustrísimos, estou falando de Fraga, de Cuíña, incluso de Feijóo, pois non incluíron nun plan sectorial porque entendían, non, como algún mesmo mencionaba, que era unha bomba de reloxería, pero vostede, pois, oye, sigue insistindo en defender, insisto, os privilexios dunha empresa privada concreta, non? Da igual que contamine, da igual que sexa unha bomba de reloxería, vostede insiste aí. A min dame medo, porque eu estaba ilusionada vendo as súas intervencións no pleno últimamente, nese tono de meeting e demais, e aparte, bueno, hoxe incluso se viña arriba e se enfadaba, gustábame moito, non? E teño que dicirlle que estou preocupada, porque non vai a ser que vostede o que queira ser comercial del NOSA e abandonar a súa carreira á alcaldía, porque eu, bueno, pois xa vamos collendo confianza e gústame en discursos aí enérxicos e potentes. E nos seus discursos vostede sempre menciona que é médico, non? E eu sonlle menos lucida na miña profesión, eu son politóloga,
dá menos, bueno, é menos lucido, non? A verdade é que sí, pero facéndolle un análise das intervencións, eu recoméndolle que intente ser un pouco máis creíble, porque ninguén se cree que vostede defenda a economía de Pontevedra defendendo os intereses dunha empresa privada. Iso non é creíble. E con outras empresas e empresarios cos que estamos, non só eu, sino todos os representantes das organizacións políticas, si, pois, se empezan a queixar, non, de que parece que só ten interese en el Nosa. Que non lle escoito, se quere, non sei se me quere dicir algo ou espera a quenda. Si, acabo, vale. Acabo pronto, Entón, dígolle, non? Porque dá así como, non se sabe, non? Porque o interese e demais. Como lle dicía, solamente voulle dar, mire, tres datos concretos, vale? O primeiro deles é que nestas semanas hai veces que, como lle digo, non, reunímonos con empresas e para que o compañeiro Tino non diga que sempre lle cito as mesmas, pois fíxese, houve unha apertura dun supermercado dese de como vivamos como galegos, non vou a dicir o nome, verdad? Que ten 26 postos de traballo nesta cidade. Estamos pendientes da concesión dunha licencia dunha empresa que se chama Nuestro Mar de Siempre, de elaborados de peixe procesados, que vai a ter 40 postos de traballo, verdade? Logo estamos tamén, estará seguindo, digo porque habitualmente non me pregunta por este asunto, nin ninguén nas comisións de urbanismo, estamos seguindo tamén o derrubo da comandancia da Guardia Civil, que vai haber aí tamén un centro xeriátrico que vai a traer máis de 65 postos de traballo. Isto nesta semana, por non mencionarlle os mesmos. Non lle vou a mencionar os 1093 do compañeiros que vostede, por certo, acaba de votar en contra, vale? Para defender o emprego e a economía nesta cidade. Entón, ese era un dos datos. O segundo, vou a recoller un testimonio dunha empresa, non sei se a coñece, a empresa Arnoia, sabe, coñece, a supoño, verdade? E un xornalista di de ela, hablamos pouco de ellos porque non son unha empresa conflictiva, pero Arnoia es uno de los principales generadores de empleo de esta comarca y, por tanto, uno de los motores económicos. Todo ello lo han logrado en poco más de 30 años y sin haber recibido subvención ni concesión de terrenos jamás. Esto es importante decirlo porque a veces nos creemos que una gran empresa solo puede ser rentable en nuestra comarca si le regalan las cosas. Entón, este era o último. E logo menciona vostede os datos do paro. E eu, fíxese, mire, nunca utilicei e nunca salín en rolda de prensa, nin penso facelo cos datos do paro, porque nin cando son malos cambiamos o discurso, nin cando son bons pensamos cambiálo porque queremos seguir mellorando e intentando que as cousas vayan ben na nosa cidade. E como dicía Tino Fernández, pois non é só cousa dunha administración. Pero o que non vale é retorcer os datos. Non vale. Vale, eso non é limpo. E permítame, desde os consellos que lle dou, dende a miña humildade, non é limpo. Se vostede colle a evolución de paro de 2017, verdade, vostede verá que hai un descenso de 29,14, que en decembro de 2013 había 8.500 parados nesta cidade e en decembro de 2017 6.027. Pero que se colle os datos de outubro, vale, de outubro desta cidade, os datos do desemprego, por tanto os datos que miden a realidade, pois somos a terceira cidade con menor desemprego. Fíxese, temos 5.723 parados, o que supón unha taxa de paro dun 15,41, e sabe cal era a taxa de paro antes do 2008, que é a mal chamada crise económica? Un 15,97. Vale? Esos son os datos reais. Que vostede queira retorcer, pois, bueno, pois é unha vía. Eu non lle recomendo, vale? E, por último, dicirlle que a risco de rachar o espírito navideño, imoslle a votar en contra. Pero imoslle a votar en contra, fágame caso, polo seu ben, para que non siga insistindo nos discursos que privilexan empresas, solo unhas poucas. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. De privatizar empresas saben ustedes. Agua, basura, servizo de axuda ao fogar. Eso, de privatizar empresas, saben ustedes. Segundo, pónganse ustedes un poco de acuerdo. Yo sé que el señor Vara ya no se lleva con la mitad de la corporación. Yo sé que ya está enfadado, que usted le pasó por la derecha, que él iba a ser el delfín y ya sé que eso le molesta. Pero
el señor Bará llevó una moción al Parlamento gallego preguntando por los empleos del NOSA. Por lo tanto, pónganse ustedes de acuerdo, porque aquí dicen una cosa y en el Parlamento dicen otra. Y desde luego, usted, yo no sé si habla con los responsables económicos de la ciudad, no sé si ve los datos, pero lo que nos dicen todos y cada uno, y yo me he tenido 11 reuniones con 11 grupos de economía de la ciudad, nos dicen que la ciudad se asfixia. Nos lo dicen ellos, no lo dice Rafa Domínguez, nos lo dicen ellos. Mire, lo tengo aquí escrito para mi compañero de corporación del PSOE. Tengo, bueno, pues cosas que se pueden hacer, ideas para dar, porque decía, usted viene aquí con una moción, yo vengo a dar ideas y ustedes las cogen o no las cogen, que son los responsables legítimos. Uno, el alcalde podía coger el teléfono. Si tenía una empresa, le coges el teléfono, porque por lo menos evitamos así que puedan ir a los pueblos vecinos como es el de Vigo. Y otro, podríamos evitar fiestas cuando una empresa se va y cuando cientos de familias o cientos de personas se quedan en el paro, porque eso crea una imagen de hostilidad a las empresas, que crean, ustedes no se crean que no lo ven, pero podríamos hacer más. Podríamos bajar los impuestos a las empresas, eso haría nuestra ciudad más atractiva, podríamos hacer una rebaja importante, significativa del IBI, podríamos tener un pesón, fíjense ustedes, un pesón, que parece que es algo que no, pero eso ayuda a generar empleo, ayuda a generar suelo empresarial, y lo que podríamos tener es un suelo empresarial de calidad. Yo no sé si la última vez que estuvo el alcalde en el parque empresarial, pero ustedes han visto las condiciones que tienen, ustedes saben la tasa de ocupación, ustedes saben las reivindicaciones de las empresas, los problemas que tiene el parque empresarial que tiene Pontevedra. Bueno, pues podríamos hacer mucho más. Además, podríamos agilizar los procedimientos urbanísticos que en esta ciudad son muy lentos comparativamente con otras ciudades. Además, podríamos ayudar a emprendedores con becas, incentivos fiscales y apoyos logísticos o de asesoría. Podríamos vender nuestras ventajas competitivas. Pontevedra tiene ventajas competitivas. Yo estoy seguro que un trabajador es mucho más feliz en Pontevedra que en Vigo. Tengo el convencimiento absoluto, pero hay que darle las facilidades para que las empresas vengan aquí. Y todo esto se resume en dos palabras. Podríamos intentarlo, porque no hay ni un único intento, no se ha hecho ni un único movimiento por el alcalde ni por la corporación para atraer a empresas a Pontevedra. Y, sin embargo, no haciendo nada por traer empresas, el alcalde no ha descansado hasta que se ha ido el NOSA de la Ría. Muchísimas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señora Gulías, ¿quere intervir? Sí. Brevemente, moitas grazas. Dúas cuestións, ideas fresquitas e novidosas. Non esperaba menos de vostede, vexo que me fai caso porque casi xa non cita el NOSA, está ben. Me parece unha estrategia mellor enfocada que a anterior. Pero unha cousa, vostede sabe que en Vigo hai máis paro que en Pontevedra, verdad? Desgraciadamente, digo para que o teña. E faltou mencionar a súa gran iniciativa para a posición xeopolítica que dixo antes vostede. Xeopolítica, dixo, non? Non entendín mal, a posición xeopolítica, o do turismo mariano. Aí vamos embalados. Si chegamos a dicir iso, de Guardian nos lanzaba o estrellato. Moitísimas gracias, señor Domínguez, polas súas aportacións, todas moi valiosas. Cando queira, falamos en serio disto, Sometemos a votación a proposta do Partido Popular, votos en contra da proposta do Partido Popular, 12, 13, 14, abstencións, ningunha, votos a favor, 7, 8, 9. Rexéitase por maioría. Ben, pasamos ao punto seguinte, que non é nin máis nin menos que mocións urxentes que non hai, control e seguimento do goberno local, coñecemento da memoria do Tribunal Económico Administrativo de 2017, non hai intervencións, coñecemento do escrito da xerencia de... É moi largo isto. Coñecemento do escrito da xerencia de xestión integrada de Pontevedra e Salnés en contestación ao acordo pleno do Concello 11 de 9 de 2018 relativo á atención de mulleres con endometriose e divulgación desta enfermidade no Concello de Pontevedra. Coñecemento. 12, coñecemento de resolucións e decretos. 13, preguntas. 14, unha pregunta. Señora Teso, ten a palabra. Bo día a todos.
Estas preguntas, que son varias, encadenadas, traioas como representante do Consello Escolar do CEI Barcelos, que μας enviaron onta noite os pais para trasladalas e que se tome nota delas, e se hai resposta alguna, pois xa... Vamos a ver, din, o día do incidente, cando o señor alcalde se comunicou co señor Ramos, delegado territorial de Unión Fenosa Distribución en Pontevedra, a que acordos chegaron entre as partes? Polo que conocemos, Unión Fenosa Distribución comprométese a realizar un estudo para o retranqueo do transformador, estudiar a mellor das ubicacións en consenso co Concello, intensificar a revisión do estado do transformador hasta o cambio de ubicación, pero, e no referente aos costes? Nalgún momento indicou o señor Ramos, e fan mención ao artigo que se publicou onte no Diario de Pontevedra, no que di que o que solicita o traslado é o que debe asumir o retranqueo? E pregúntanse tamén os pais, que se lle pode exixir a Fenosa na parte operativa e económica e cales son os costes aos que ten que facer frente ao Concello? Todos os pais e nais confiamos na palabra do noso alcalde, pero coas últimas noticias publicadas, o Concello podería asumir a totalidade dos costes? Habería que solicitar a axuda dunha outra administración? En que medida os pais podemos axudar ao Concello frente á súa situación con Unión Fenosa? Que medidas de presión lle parecen adecuadas ao Concello que podan facer eses pais? Que plazos se contemplan por parte de Fenosa e do Concello para a entrega do estudo, elección de ubicación e execución da obra? As obras afectarán ao calendario escolar e ás condicións de acceso dos nenos ao centro educativo? Cales son, por último, as razóns que aduciu Fenosa durante todos estes anos para ter dilatada a decisión de permitir o retranqueo durante tanto tempo? Estas son as preguntas que os pais me trasladan como representante do Concello no Consello Escolar para que se as trasladase hoxe ao Pleno. Non hai problema se se poden contestar por escrito. Agora. Bueno, bo día. Nada, simplemente é porque conste unha contestación, porque creo que a merece, non? Nos seguimos reiterando que o Concello de Pontevedra fará todo o que haxa que facer para darlle unha solución definitiva a este tema. Agora a cuestión xa pasa a mans técnicas entre Fenosa, a Consellería de Industria e os servizos técnicos do Concello e, bueno, no tema cando fan a pregunta ás familias, aos pais e ás nais da comunidade educativa, se pode haber outras administracións en liza, pois aquí é importante destacar que a Consellería de Industria ten moito que decir. Entón, ao mellor, era moi bo que además, como sabemos que hai unha forte implicación por parte do Partido Popular en este tema, pois, ao mellor entre todos, e se vostedes, falando ca Consellería de Educación ou de Industria e Educación, tamén porque a comunidade educativa un pouco a que está tamén polo medio, pero fundamentalmente a Consellería de Industria, que é a que dá os permisos de onde se teñen que ubicar estas instalacións, e pois é probable que todo vaya moitísimo máis rápido e dunha forma moito máis fluida. De todas maneiras, o tempo será o mínimo que determinen os servizos técnicos de todas as administracións e o Concello de Pontevedra ten, que foi alcalde en persoa o que se comprometeu e todo o goberno ten a firme convicción e o firme compromiso de que vai haber unha solución absolutamente definitiva e non se vai a volver a dar esta situación. Grazas, señora Fouces. Alguna pregunta máis? Algún rogo máis? Un rogo, señora Teso, ten a palabra. Rogo tamén por parte dos pais de Barcelos que nos fixeron a María Rei e máis a min para a Concelleira de Educación, a señora Fouces, que lles gustaría que se reunise cos pais, non só campa, sino nunha asamblea aberta cos pais, o máis axiña posible.
No, quero decir que dixeron os pais que lles gustaría reunirse, que se reunise con eles. Non sei se a AMPA vai ir ou non, porque non estaba no... Solo que a AMPA non, os pais que estaban neste encierro martes queren que vostede os escoite e lles fale a eles. Vale, recollido o robo. Se non hai máis asuntos que tratar, bo día a todos, levantase o pleno, felices festas a todos e a todas.